Moi boas, benvidas todas a un novo episodio de Canto Conto. Hoxe vai ser un episodio especialmente audiovisual porque estou con Andrés Seijo. Que tal, Andrés? Moi bo día, MJ. Ao fin xuntos. Ao fin xuntos. Bueno, é un prazer hoxe falar contigo, pero vamos comezar. Somos persoas de orde, tía máis eu, así que imos comezar pola cabeceira. Canto Conto, un podcast de MJ Pérez. Bueno, Andrés, que tal? Moi ben, como para estar mal. Aquí tomando un cafetiño contigo, facendo podcast. E unha vez máis en casa allea, eu. Bueno, sí, porque polo visto estás collendo o vicio, ¿no? Eu comentaba ya antes a Andrés porque acabo de ver, bueno, non me esperaba menos del, pero o nivel de hospitalidade co que me recibiu, eu dicía, non sei se veño a gravar un podcast ou merendar. Estás exagerando, este claro, é o mínimo aceptable. Eu estou empezando, empezar a recoñecer que o podcast é unha excusa para virvos cotillear a casa. Pois xa levas unhas cantas, Xa levo unhas Espero quedar ben, quedar á altura do que ves por aí. Bueno, ás veces tamén me veñen visitar a Arzúa, entón, bueno, pois aí andamos. Pero, bueno, vamos poñer en contexto, porque quen eres? De pregunta filosófica. Sí, sí. Pois nada, Andrés Seijo. Vou dicir Calviño tamén, porque despois miña nai queixase de que só dou o primeiro apelido, sabes? Aí Entón, está. Andrés Seijo Calviño. É un calquera, non? Un calquera. Como te definirías ti? Porque está claro que, bueno, alén de que Andrés é unha gran persoa que o descubriredes ao longo deste podcast, pero, bueno, principalmente vamos falar da túa faceta profesional, non? Entón, como te defines ti ahora mismo? Pois mira, principalmente falando da miña faceta profesional, eu dedícome á produción audiovisual de cine e televisión principalmente. Sí que fago algunha vez algo de publi e tal, pero principalmente adícome á ficción, traballando en produción, principalmente como axudante de produción. Pois está guai que nos sentemos agora diante dun micro e gravemos isto porque a última vez que nos vimos tía máis eu cando foi? Tía máis eu coñecímonos precisamente a través do audiovisual, que foi na carreira. Sí, na Facultade de Ciencias da Comunicación de Coruña. Ti fuches unha desas persoas que tivo a maravillosa idea, e vou recalcar a palabra Medo me dá, maravillosa. Medo me dá unha idea miña. Que ti fixeches o ciclo de realización e despois dixeches, anda, pois mira, vou facer a carreira despois. Sí. A ver, foi un pouco casualidade, porque eu de primeiras dixen, pois vou facer a carreira. Non sei se fora por nota ou por plazas ou por que fora, non entrar na carreira e solicitara facer o ciclo na Escola de Imaxe Son da Coruña. Esa foi, a orde foi por pura sorte, porque eu fixen primeiro ciclo, que era onde entrei, e despois dixen, pois mira, xa que estou, complemento, digamos, sabes? E foi aí onde nos coñecimos, de feito, claro, na facultade. E xa no ciclo viñas con fama, xa había algún profesor que che coñecía e dicía, este rapaz é espabilado, bo, Bueno, porque o tempo hai que aproveitalo, sí. Ti xa sabes? Sí. A ver, eu sempre fui unha persoa de facer moitísimas cousas, pero xa non só na escola, na casa non sei estar quieto tampouco. Entón, na escola, sí que algo que había moi guai é que se ti demostrabas interés, sí tiñas moitas oportunidades. Eu lembro que de prácticas que había, destas prácticas que se facían todos os ciclos e demais, as interciclos que chamaban, sí. Imagínate, había 8 prácticas obligatorias e despois voluntarias as que queiras. Pois eu non sei cantas rematei facendo porque eu apuntábame a un bombardeo, sabes? Claro. A casa non a pisaba, nada. É que tes, non, unha práctica, outra práctica, sí, outra de tal. Entón apuntábame a todo. E eso precisamente foi o guai, porque eu xa de estar ali nun mundo que me gustaba e tal, dixen, vou non aproveitar a fondo. Sí que houve moitas oportunidades e aí pois tive sorte de coñecer a moita xente que despois tamén me foi abrindo oportunidades para seguir en isto.
É que é verdad que, sí, nos coñecímonos nese contexto. Joa, é que eu non sei, hai quen, sinceramente, hai quen lembre a época de facultad como si pasaran pola prisión de Guantánamo, tío. No, Pero eu gardo con claro. moitísimo cariño. A ver, non foi, hai cousas que non foron cor de rosa, pero, joa, é que tamén A ver, forma parte... dificultades hai en todos Ten os que lados. haber, non? A ver, O 3D, claro. principalmente. Claro, bueno, claro, estou aí, mira, estou O de acordo, trauma. estou de acordo. Eu teño aí ese traumita tamén, Hai uns sabes? psicólogos que son especializados en traumas 3D, Sí, xa sí, para todos exactamente. os que tal. Claro, sí, porque eu ese perfil tampouco encaixaba moito Claro. comigo, entón sí que é un pouco máis pesado que lembre da carreira. Pero, joa, de feito dame pena porque eu a mediados da carreira xa empecé a facer algunha cousa por fora e tal, e xa non pisaba tanto a veces a facultade. Sí. Pero a mí encantábame, tío, encantábame o ambiente que había, a xente, joder, sabes, dar con xente como a ti, como moitos outros que tal, que ao final estábamos facendo, o que nos daba gana, éramos porque, bueno, eu decía que eu son de facer cousas, pero ti, sabes, MJ Andábamos sempre. era unha persoa que ocurriuseme facer unha historia, vou liar a non sei que, sempre andaba liando ademais a xente de fora da facultade, colegas, coñecidos, tal, un pouco o que sigue facendo co podcast, polo que vou vendo, E sabes? eu creo, tío, eu ás veces, actualmente, cando pois, dou con certos obstáculos ou así, boto de menos aquela época, porque sabes isto que se di que a información é poder, pero tamén para min é un lastre, porque canto máis consciente eres de certas cousas, pois por exemplo, os marcos legais das cousas Sí, e así, sí. pois máis medo tes. Sí, sí, máis limitas aí o... Claro, cando estás en plenos 20 que ali valía anos, todo, claro, efervescencia imaginación, de, efervescencia a vamos, tope, sí, ganas de facer brainstorming cousas. aí, sí, sí. Nos era pa diante, todo pa diante. Todo, xa vería que nos sí, dixera era que non. facer non sei que por chamar é que eu lembro de nos estar faltando a clase por ir gravar a non sei quen pa o vídeo de non Sí, sei sí, canto, sí, e nesto sí. coñeces a unha persona que despois a día de hoxe ainda levas o Claro, contacto, claro, tío. sí. Tú mira Pero que era nota. guai, aparte éramos moi osados, sabes, de decir, pero ti pensas que alguén que vai querer vir aquí a unha práctica de Sí. facultade cando ten moito... E viñan, sabes? Tiñamos a sorte de que viñan. E para min eso era fundamental, sabes? Non parar de facer cousas, de liar a xente e tal. Por eso digo que lembro esa época como moi guai, sabes? É En que feito, incluso estábamos entre locos, ti e máis eu tío. non íbamos na mesma clase. Eu iba, No, ti ibas un ano por diante, por non? diante, sí. E ainda así había un rollo de poñer en cousas en común, Sí, liarse sí, de sí. proxectos, tirarse un dos outros de tal, como un pouco despois acaba sendo no sector e tal, sabes? Que de Claro, e cousas eso. tan guais que había antes como era do rollo de mira, eu que sei, un do outro curso que te chama e di ve un momento aquí a cabina, que temos que gravar non sei que, sabes? Sí, faime aí un... Eu lembrome de facer unhas voces para un proxecto teu de... Como se chamaba? Que eu xa nin... Ao vento. Ao vento, ai, é verdad, ti tamén gravaches. É verdad, eu vou encantado, tío, que queiras, eu Sí, axúdoche o videoclip de non sei que, ai, va a botar Pero un cable, é que literal, un cable aí. Estábamos loquísimos, Claro. porque eu lembro o rollo de bueno, vou chamar a Rosa Cedrón, sabes, como si fora Claro, como sabes? claro. O proxecto este de bueno, que nos trouxo a todos de cabeza, que foi o que tiñamos que facer un magazine, que eu agora vexo verdad. con perspectiva, eu digo, eu faría un Sálvame, tío. Totalmente, O sea, totalmente. eu pediríame presentadora e faría rollo de Ana Rosa Quintana, así en plan No, é que tirana. ademais eu lembro que moitas veces se nós non éramos quen de liar a alguén, íbamos, voulle preguntar a MJ que Hostia. coñeza non sei que, porque de feito, ahora que dis do magazín, o presentador do magazín que fixen eu foi Fran Cañotas. Ostra, tío, é verdade, tráfico de influencias. Claro, tráfico de influencia. E outro día, escoitando precisamente o episodio no que Sí. falabas con Fran, dixe, hostia, pero eu acórdome cando Fran veu de máximo lío a presentar o noso magazín, que era un magazín, pois eso, un pouco así, bueno, Pero oiches, pa ver con un cariño, pouco así, pero pa ás ver con veces ves cariño. cousas por aí xa, que bueno, dis claro, ti, é certo. igual este magazine desarrollado. Pois acordeime deso, que era, eu non coñezo, oulle preguntar a MJ. E MJ sempre era un, veña, sí, sabes, doulle pa diante. Tío, eu debo decir que a min eso sempre me gustou. Despois de adulta, así que... claro, é que eu é o que noto. Por eso recordo eses tempos con nostalgia. Porque a vida adulta non é que me frene, é que ás veces tamén certas decepcións que levase así Xa. fan que o que falábamos antes fora de micros, de pensar que a xente é boa ou pensar que a xente é mala. Sí. A xente nin é boa nin é mala, hai xente que é moi boa e É un hai xente puntiño que é medio, mala. claro. Sí, sí, Tío, sí. entón sí que é verdad que co tempo, pois eu sí que fun moito de
que aí dixenme eu a min mesma, María, se non che preguntan, ti non ofrezas nada. Xa. Porque a mí eu deixome levar polo entusiasmo. Se ti ahora me dis, estou facendo un proxecto non sei que, non sei canto, eu, tío, pois un día Con quedamos, todo, porque eu con coñezo, todo. e xa me estou metendo, e digo Claro. eu, cando me dou conta, digo eu, unha, estás te metendo onde non te chaman, igual sobras. Dúas, xa estás traballando, sabes? Sí, sí, Pa xa estás, outro que igual claro. dache unha patada, igual agradeceche ou igual dache unha patada no cu. Entón, claro, eso Sí, sí, é aprendei certo que de adulta. cos anos vas facendo aí un pouco de callo nese sentido, pero bueno, ainda o que decíamos, a veces ainda chacuelan aí e tal, pero Pero, tío, porque eu creo que nese aspecto ti e máis eu somos similares, que o facemos con paixón, que non estamos pensando en intereses de a ver como le puedo yo, No, non no, sei que, claro, estamos pensando claro, en claro. visualizando ese proxecto que te sí. está contando quen Dicindo sexa que guai, e quero que vendo saia todo o adiante. que podas aportar. Quero velo feito. É Quero velo eso, feito. que somos A locos, min tío, estamos fatal. Sí, sí, así é que non teño tempo. Claro. Porque deixome liar ou líome eu, ou non lle vou botar toda a culpa ao resto, Claro. sabes? Ou líome eu. Pero é por esa necesidade de ver as cousas feitas, de ter algo de paixón. A min, joder, pásame no meu curro. Eu gústame moito e vou con paixón. Eu sempre digo, o día que deixe de ter paixón e de gustarme, busco outra cousa, a que sexa, sabes? Porque precisamente como gústame facer cousas, o que sexa, vou onde sexa. E é que eu lembrote perfectamente eso de que nada, si vale, primeiro ano, tal, non sei que, estamos todos aterrizando, pero ao pouco ti xa eras unha persoa que estaba extremadamente liado con mogollón de proxectos dentro e fora da facultade. Sí, a ver, eu tiven a sorte, o que comentábamos antes por encima, que cando rematei no ciclo, ofrecéronse oportunidades fora. Isto, claro, isto foi no ano 2012. No 2012 no sector audiovisual a cousa estaba fatal, Sí. e máis aquí en Galicia. Eu tiven a sorte de que Olga Osorio, que Sí. foi profesora túa tamén, e que día de hoxe é directora de cine e demais, e que é miña amiga a día de hoxe. Acaba de sacar a proveito a peli Salta, protagonizada por Tamar Novas. Xusto. E máis xusto. xente. Sí. Pero Mario Santos, pequeña Marta cuña, Nieto. Olga, pequeña cuña publicitaria. Nin tan mal. Pois efectivamente, grazas a Olga, que foi profesora miña na escola, e na que despois tamén foi na facultade, ela estaba nese momento sacando adiante unha curta na que había un montón de profesionais que ían facer esa curta basicamente por manterse en activo, porque lles interesaba, pero que estaba parado no sector. Entón eu Sí. tiven a sorte de, nesa curta, a que ela me levou, dixeme, queres vir, tal, non sei que, coñecín a moita xente Claro. que son grandes profesionais do Sí, audiovisual, sí. do audiovisual, en produción, en fotografía, en moitísimos moitísimos campos do sector. A raíz de aí, de coñecer xente, de facer ese proxecto e tal, foi onde fun liando unha outra, o sea que tive moitísima sorte, moitísima É sorte. que no audiovisual créase algo, a ver, en xeral no mundo da cultura e, a ver, noutros ámbitos, pero eu falo do que sei, non vou falar do que non sei. Pero sí que no mundo da cultura en xeral sí que se monta como unha especie de roda de... Porque, a ver, hai xente que ás veces di contactos, claro, enchufe. Non, mira, No. distingue o enchufe dos contactos, porque eu Claro. son unha persoa que ten moitos contactos e estou esperando a ver se aparece algún trifásico por aí que me resolva A ver, vida. contactos sí, sabes? pero ti pero cando nadie che piden me dá nada, ni me e resolve cando ti nada. che pide un contacto, pasas o contacto de alguén que non sabe facer o que queren ou pasas o contacto de este que sabe. Claro, E que eu cos anos dixe, mira, tamén quero claro. pensar con toda a humildade que se chaman o tal, algo farás ben. Non digo que sexa nin mellor nin tal, pero algo farás É ben. que sí que é certo que no sabes? audiovisual, para poder traballar de forma continuada así, é moi importante, pois, como entrar na roda, que é o que insisto, que non digo eu que non habrá un tío sabes, un primo dun sobrinho dun tal que igual o poñan aí no sitio Sí, tal. pero bueno, tal e Habrá como é. Pero a maioría da O xente... sector se che meten e funcionas moi ben, pois Claro, mira, é unha maneira de chegar. efectivamente. Pero Si no, se entras e non escúpeche. tal, buf. Escúpeche ou, bueno, estás aí cantando unha silla porque alguén Sí, tal. pero bueno, aquí vai todo moi regrado, moi axustado de tempos, de Sí. pasta, de todo. E tes que riscos os rendir. mínimos. Sí. Así que... E tes que ser resolutiva, etcétera. Sí que é certo que eso, que normalmente o audiovisual hai como unha especie de roda na que o difícil é entrar nesa É roda, certo, pero unha é vez certo. entras nesa roda, si ti fas ben o teu traballo, é moi probable que xente, pois compañeiros teus que estiveron a gusto Sí. currando contigo,
van chamar por ti ou van E te ademais recomendar agora que a hai outros. traballo, ahora mismo Claro, hai traballo. ahora gracias ás bueno, igual a ver, podemos abrir ese melón despois. Sí, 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 sí. o sea, Porque, bueno, tamén creo, non sei ti, pero eu lembro cando estábamos na carreira, cando se falaba de sector, que eu creo que é unha asignatura, o sea, cando se abarca todo o que ten que ver con sector, creo que é super importante. Sí, e quizás E cando que igual estás non se enfoca estudiando como... non sei, sí, no, porque sí. enfócase un pouco, ti velo como algo que dis ti, quédame moi lonxe eso, non che queda tan No, lonxe. é que o problema, vendo co paso do tempo despois, Sí. precisamente en sector, tiñamos unha que era sector audiovisual, Sí. non? Unha asignatura. É que igual era, presentábase como algo que ti ves lonxe, porque dices, bueno, vale, eu estou estudiando ese sector, está aí montado, Sí, que che falan, a ver claro, como falanche entre, das grandes sí, claro, grupos editoriais dúas que dis familias ti, controlan o sector en España, tal, non sei que. Sí, sí. E ti dis, vale, supónse que eu quero pertencer a ese sector, que vou facer? Pero incluso na música, que se tocaba algo de música, eu Claro. lembro de piratería todavía. eu Claro, sí, dicindo, sí, ai, claro, Dios o día mío, de hoxe, é sabendo verdad. o que sei, digo eu, bueno, isto podería dárselle unha pequena volta e ser unha asignatura que é moi importante, porque ainda que si ti mañá te fas autónomo e dedicaste só a sacar fotografía e só para clientes específicos, Sí. ainda que montes algo a tan pequena escala, é super importante Se eu botei en falta sepas que se presentara como algo máis cercano. Claro. Sabes, Claro, unha conexión de conexión decir, co... esto es lo más, Claro. pero como o Claro. sector... Sí, pero o máis tamén empezou por Claro, menos. efectivamente, Entón, sí, eu efectivamente. sí que botei en falta algo Entón diso. sí que é certo que claro, eu noto eso, que o audiovisual eso, é como unha roda que despois se convirte como nunha espiral. Se ti curras ben e se che dá guai isto, vas, eu que sei, en X rodaxe, probablemente foi o que che pasou a ti, sí, pois vale, fuches ali a curta de Olga, e nesa curta coñeciches a xente que xa estaba en activo, que ao mesmo tempo é que, che mira, veu currar. é que deuse unha particularidade. Eu nesa curta estaba como axudante de dirección ou tal, claro, nunha curta está máis difuminados. Cal curta, vamos dicir aquí Esa nombres e era, apelidos. a curta era 3 menos 1 igual a 0, que era de Juan ademais Galiñanes. foi premiada. Sí, tivo o mestre Mateo. Para ubicar a xente, Sí, porque claro. non moi era unha moi boa curta, de... moi premiada, moi recoñecida, sabes? Era Débora Bucusi, bueno, Ai, a mí tampouco me sae e o Xosé nome. Barato, Sí, vale, Xosé eran os Barato. protagonistas, estaba dirixida por Juan Galiñanes. Sí. E claro, nesa curta eu estaba de axudante de dirección, non? Pero casualidades da vida, circunstancias da tal, eu a día de hoxe traballo en produción. Eu que levo traballando 6 anos ou 7 en produción. Que pasa? Que se alguén ve cousas en ti, valores, cousas que sabes facer tal, non ten exactamente que ser o que ti esperabas, pero mira, eu a día de hoxe estou moi contento de traballar en produción, é o que me gusta, é no que me gustaría seguir medrando. Foi circunstancial, porque eu xamais imaginei traballar en produción. Eu estudiei dirección, gústame a dirección, aínda teño escrito algún guión, tal, pero é un rollo que fun deixando como un apartado máis creativo meu. Claro. E non cambiaría o sitio non que estou por nada do mundo. Entón, aí tiven esa sorte de dar con profesionais e demais e acabei traballando en produción tendo estudiado a realización. Sí, pero é que eu creo, e vou dicir unha burrada, o sea, dito así é unha burrada, pero eu sei o que me digo. Non estamos tan, sabes, non están tan lonxe certas cousas de outras. No. Porque ao final despois todo depende do perfil dun. A que me refiro eu? Se eu tivera que calificar a Andrés de forma a nivel, que eres ti para min a nivel profesional, eu diría, porque ademais tía máis eu. Sí, o sea, decir, eu non necesito ter currado en 20 curros contigo para saber perfectamente que clase de perfil de profesional eres e o que me podes aportar, porque xa te coñezo e eu como produtora que me autodenomino, sí que considero que teño esa intuición para ver... Sí, de saber que podes sacar de claro, de vez en cuando me equivoco. quen. Pero sí que creo que esa intuición que sí que a teño, de saber como crear un equipo de traballo, que pezas necesito. Para min, ti, o sea, se te teño que... definir a nivel profesional, para min eres unha persona que marca a diferencia nunha rodaxe. O sea, que fai... Isto é porque che trouxe croissants con chocolatito, a ver, no? teño que compensar os croissants. É por eso, Sí, estás sí, compensando sí. eso. Sei que viñas a dicir outra cousa totalmente diferente, pero claro, Non o o chocolate, contratedes. claro, non o No, contratedes pero- se non leva croissant. Que marcas a diferencia no sentido de cando estandres nunha rodaxe é como que todo camiña mellor.
A que me refiro? Andrés é esa persoa que... Xefa, se estades escoitando a MJ, No, sí, a ver, garantía. eu porque deixei o coche aparcado nunha cuneta a nivel audiovisual. O cal non quita que igual calqueira día collo o coche e mañana estamos en Netflix. Claro. No, a ver si seremos tú e yo los Javi. Imagina. Todo comezou nun podcast. A É orixe, que a música de todo. moito de comer non dá. Calquera día me vuelvo xa ao se sabe. audiovisual, que tampouco é Que mejor. tampouco está, pero bueno, polo menos cambias de problema. Por cambiar de problema, ¿no? Sí, por cambiar a fame, a ver que tal se sinte a fame desta outra maneira. Pero sí que é verdad que, é dicir, é como a que cando, bueno, no, a ver, entiéndaseme bien. Unha rodaxe sin Andrés, bueno, pois sí, pode haber tal, pero cando está Andrés na rodaxe, Andrés é unha persoa e que incluso se pode equiparar incluso a términos deportivos ou futbolísticos, sabes? Que é como ese xogador que está pendiente de todo, porque Andrés é como que de repente está un pendiente de non sei que, outro de non sei canto, e Andrés é esa persona que de repente alguén está, pois eu que sei, pegando un non sei que nun foco e de repente di, ai, necesito cinta, e aparece Andrés porque está super pendiente de, mira, este está facendo non sei que, non sei canto, un alargador, non sei, sabes, é dicir, eu lembro a única experiencia así in situ gorda, entre comillas, que tivemos ti e máis eu, é que ti me axudaches no meu proxecto de fin de carreira, que fixemos un videoclip, non? Joder, e eu notei como, sabes, terte a ti na rodaxe eu era como rollo de, buah, estou tendo aquí, sabes, é como ter un xogador de primeira división. Nese sentido vai moito co meu carácter, porque no día a día, cos meus colegas e demais son igual, sabes? Espera que se... vale, sí, perdón, porque o ordenador fixe unha cousa, pero está grabando. Estamos ben, perdón. Bueno, estas podía cousas podía ser. Eu son igual cos meus colegas, sabes? Teñen calquera cousa, sí, vou eu, tal, pero porque son activo de natureza, sabes? Sempre fun así, de pequeno igual, de pequeno era unha armadanza, non sei quen me dicía que era unha armadanza, sabes? Que sempre estaba a facer, non sei, sabes? Miña abuela sempre me dicía, eu andaba limpando non sei que e ti viñas cun coche teledirixido, un trapo amarrado ao coche para axudarme a limpar o rodapié, sabes? E non sei que, non sei quando. Eu era, que facer? Teño fotos de pequeno e nas man levaba ferramentas de madeira de choguete, pero porque me gustaba sempre estar facendo cousas, e día de hoxe igual. Cando teño épocas de panóns de non ter proxecto e tal, non sei estar quieto, sabes? E se alguén me di, tiña que ir merca non sei que, vou contigo, sabes? Claro. Quería mirar, vou contigo, sabes? Sí. Entón, estar pendente deso no traballo, que no meu traballo penso que é fundamental ser capaz de ter unha visión global e de estar pendente de moitas cousas, pois entendo que se valora. É que para min eres unha persoa atenta, meticulosa e que mima moito o seu traballo. E eu identifícome contigo porque procuro, de feito dicíache antes fora de micros, tío, levamos 1000 anos sin vernos, pero eu acórdame moito de ti, porque hai veces que estou facendo certas cousas e mesmamente, pois vou gravar non sei que, igual chanto de calqueira maneira e vesme ti a cabeza e digo eu, no, pono ben, Andrés poría o ben, sabes? Porque eu sí que... Pode ser un mal, terme na cabeza e dicir, non fagas así, sabes? Eu sí que considero que son coidadosa, son meticulosa, pero teño un punto de bueno, así xa, sabes? E é como rollo de, no, tía, dalle un puntiño máis, sabes? É como ese rollo. A veces é un problema, porque a veces está... Claro, é que aí onde quería ir eu, que a xente como a nós... Incluso no traballo a veces dime, pero que manías? Entón, eu sempre lles digo, que está maldito, porque maldito que vou dicir, porque é unha expresión que deberíamos abandonar, pero teño un toque, sabes? Un pouco temos. ¿No? Digo, teño un toque, está mal, porque sabemos que eso, bueno, hai unha diagnose para eso e tal, pero para que se entenda, teño un toque, que isto, pues, no camión de producción, isto ten que ir deste lado e non deste, sabes? Chego a ese punto de repugnante, sabes? Entón entendo que a veces é, bueno, a ver, vai separar a rodaxe porque eu meta sillas do lado esquerdo ou do dereito tal, non sei que. No, claro, pero sí que é verdad. Pero sí é certo que outras veces entendo que é importante, e que funciona e que marca un pouco de diferenza. É que eu sí que noto que, claro, é que onde entra que non quere dicir que a nosa forma de ser e de traballar sexa mellor nin moito menos, pero hai formas de traballar nas que encaixas mellor ou encaixas peor. Eu sí que noto que ás veces das con xente
a que parece que lle molesta ser tan coidadosos. Sí. E iso, nese aspecto, eu creo que a carreira, aínda que eu había momentos nos que o pasaba mal, porque si eu quería implicarme máis nunha cousa, tiña que currar con xente que realmente o que querían era tirar eso pa diante, tiñan outras cosas na cabeza, que era tamén moi válido, porque ao final... Nun traballo pode pasar. Eu veño aquí a traballar e facelo o xusto de tal, bueno, ti tes uns compañeros, coincidiches así. Claro, é que ese é o rollo. Entón, a ver, por eso a carreira eu creo que aínda que a mí me costou, pois porque che falta, o sea, cando tiñas que enfrentarte a esas situacións, porque che falta madurez, falta che experiencia para enfrentarte, porque ao final eu creo que máis alá, ao final os traballos daban un pouco igual, no sentido de ti vas aquí a aprender. E esta movida do Plan Bolonia, que ao principio parecía unha broma, eu creo que no fondo, polo menos a min, sabes, que me veu ben porque foi a facer aprendizaxes de vida, de saber traballar con xente moi distinta. Ao final tamén estabas aprendendo outras cousas que non estaban no deseño curricular, sabes? E tamén aprendí moito que eu non quería a futuro, porque, é dicir, sí que hai que ter man esquerda e aprender a traballar con todo o mundo, pero no momento no que eu dirixo un proxecto e son responsable, máis que dona, porque dicir dona sona como de yo soy la jefa e non sei que, responsable, que xa esa palabra implica outras cousas, de sacar adiante iso. Eu aí sí que teño un poder de decisión de saber de quen me rodeo e de quen non. Claro, pois eso é fundamental, é fundamental. E ao final, tamén pasa nun curro como o meu, sempre vas intentar ter a man e rodearte de xente que non só é moi boa traballando, senón que entende moi ben e con pouco as túas necesidades. Sí. Supoño que no teu ámbito, no musical, a hora de gravar un disco e demais, é igual. Ti rodeaste tamén pola técnica, por tal, pero tamén por saber facilmente que estás pedindo, que queres... Sí. Porque ao final aquí combínase, por exemplo, podo equiparar unha rodaxe a, pois, imagina que estamos pois preparando unha canción, non, montando unha canción cuns músicos e hai que dicir uns arranxos, hai que dicir un tal. É dicir, aquí temos como unha parte que é a máis técnica, que é dicir, pois ter un actor, unha actriz que ensexa que sepa, pois, o sea, que se axuste o máximo posible ao que ti queres transmitir, etcétera, pero claro, despois tes un equipo técnico que por moi técnico que sexa, tes unha carga artística importante. Entón, se ti queres, por poñer un exemplo, a serie ahora La Mesías, dos Javis, que a nivel visual ten unha estética moi concreta, ti imagina que te rodeas de xente que sí, que igual son moi bons, pero nin de coña lles entra na cabeza que queres chegar aí a nivel visual. De que queres isto, ou o que pode pasar é que non che propoñen algo que ti aceptes que encaixa. Claro, entón, eu creo que é algo fundamental e no que ás veces se perde moito tempo é que todos entendamos que estamos... En unha rodaxe pasa, porque eu sempre... Unha rodaxe ás veces é como un campamento militar. Outras veces como un patio de escola. Outras veces como unha comida familiar. Outras veces como unha fábrica, unha cinta, todo mecanizado e tal, pero... Cando todo o mundo está ao mesmo, créase unha maxia. Como que todo o mundo é un. Que todo vai a un. Eu faloche, mira, dende produción é, digamos, ten moitos matices isto, porque despois non é de todo así, pero digamos que produción é a parte, se queres, menos implicada artísticamente no final. Digo menos, pero ao final no, porque produción executiva e dirección de produción, todo o que acaban contratando e incorporando, vai ser o que permita ou non chegar a ese punto artístico. Pero no día a día é como que parece que o menos artístico e demais, non? Tamén é moi descoñecido e tal, pero bueno. Pero cando o equipo de produción, de dirección, de imaxe, de arte, de tal, entende a sensibilidade e a particularidade do proxecto, primeiro vas a traballar máis a gusto e, polo tanto, vas a dalo todo. Vas favorecer ese clima. Vas a ir a favor de produción, como se suele decir. Claro, efectivamente. Entón, o resultado vai ser, non sei se mellor ou peor, aí xa depende do que xulgue despois a xente, pero sí máis axustado ao que se intenta ofrecer, ao que se intenta conseguir. Por eso, para min, pareceme moi importante que é totalmente aceptable que alguén veña a traballar, porque é un traballo como máis. Efectivamente, este é un traballo como outro calquera. Pero cando hai paixón detrás, é que
hai unha diferencia. Ou polo menos que sexas capaz desas horas, sabes, de meterte no rollo. Sí, sí. E son moitas horas. Isto, quero dicir, estamos falando de... Bueno, ahora reducínose bastante as xornadas normalmente, pero falamos de que, bueno, imos poñer os mínimos. Xornadas de 8 máis unha, non? 8 de rodaxe máis unha de comer, tal, pero que forma parte da xornada. En produción botamos, pois ponlle mínimos, pa máis sempre tempo. Unha hora por diante, outra por detrás, máis os marrones que xurdan. Cando ti vas a dedicar todo o día a algo, máis che vale ter paixón porque estar a gusto co que faz, porque senón é o que vas a dedicar a túa vida pois nunha serie 6 meses. É que sí que era moito criba no audiovisual, que a xente que estaba estudiando, ai que bonito, me encanta el cine, todo o mundo quería ser cineasta, todo o mundo quería ser non sei que, non sei canto. Ian a dúas rodaxes, se quitaban as ganas e xa orientaban a súa vida laboral cara a outro lado, porque é que... Claro, a ver, eu o que descubrín podía non ter sido así, por sorte si foi así. Eu sempre tuve moita vinculación co cine. Meu abuelo era proxeccionista aquí no Alfons VII Metazos, e miña abuela traballaba na taquilla, non? Entre outros moitos. Claro, porque, digamos, unha cousa importante que non dixemos, que ti és de Betanzos e agora estamos en Betanzos. Home, vamos, claro, é que efectivamente, non sei como non empezamos dicindo que estábamos na cidade dos cabaleiros en Betanzos, sabes? Se estamos en Arzúa, a que íamos dicir que estábamos en Arzúa? Porque aquí onde tedes moito chascarrillo de que Andrés non cala con Betanzos, tal non sei que sempre mo decía MJ, pero MJ en Arzúa igual. De feito, teño aquí unha cousa, despois ensino xa. MJ chegaba á facultade e a palabra Arzúa sempre estaba na boca. E teño un cartel da Festa do Queixo asinado por MJ. Algo así, despois lémolo, pero algo así pon como cando gañes un mestre Mateo, acórdate de min ou algo así pon. Despois lémolo. Pero un cartel da Festa do Queixo de Arzúa, aí o que importaba era Arzúa, sabes? Voto de menos a esa tía que estaba entón ela chegaba cargada de cartéis da Festa do Queixo. Este fin de semana a Festa do Queixo en Arzúa, vai vir non sei que, vai vir non sei canto. Entón ela promocionaba Arzúa. E non cobré. Iba a dicir, probablemente sen que ninguén yo pedira, pero aí está a actitude de MJ, sabes? Pois eu con Betanzos era igual, aí xo sabes, eu Betanzos... É que a patria tira, tío. Terra tira, sabes? É o que hai. Pois o que che dicía, meu abuelo traballaba aquí no Alfons VII, miña abuela na taquilla e tal, entón sempre me gustou o cine, tal, non sei que. E sempre o vía dende unha perspectiva un pouco máis creativa, de dirección ou algo así, non? De feito foi o que estudiei, realización, como dicía antes. Pero descubrín que a min o que me gustaba era a profesión do cine, da televisión en xeral. O sea, acabei en produción, pero a min gústame en xeral ese sector e demais. Por iso estou moi contento en produción, porque de feito moita xente pregunta, estudando unha cousa tal e agora que tal? Pois descubrín que o que me gusta é ese mundillo. É que non ten que ver, tío. É dicir... eu diríalle a xente que empeza, que moitas veces di, no, eu estou moi enfocado, que poden ter esa razón, en sonido, imagínate, ou tal, non sei que. Vale, pero sempre ten un punto aberto ao resto de cousas. Porque ademais pasa unha cousa, nesta profesión, canto máis sepas dos outros, efectivamente. Mellor. Pero é que, mira, para mostra un botón, é dicir, bueno, ben me ves como me desviei, que me desviei e non tanto, porque é dicir, que eu agora mesmo non estea de rodaxes ou tal, non quere dicir que eu non faga audiovisual, porque se outra é un problema. Claro. Que diste audiovisual e a xente que igual está noutro momento, sabes, que xente que leva moitos anos no sector automáticamente pregúntache cine ou tele? Sí, como se non houbera nada máis. Como se non houbera nada máis. E aparte que casi son radicalmente mundos diferentes, pero que ao mesmo tempo son o mesmo. Pero mira, outro día estaba escoitando o capítulo de Canto Conto de Mapache, de Cristina, que foi compañeira na túa clase. No, un menos. Un menos. Pero bueno, con ela pasábame un pouco isto de mezclarnos, sabes, non sei que, isto guai. Ela dice, joder, que parece que tamén se olvida ese tal, todo forma parte de eso. Todo forma parte. Sabes, animación, videoxogos, o son, tal, hai tantas cousas. Póñoche un exemplo práctico, ahora que decías, non, de como empezo aquí e acabo facendo produción. A min pásame algo curioso. Bueno, igual habrá xente que diga, que flipada. Bueno, cada un, eu digoche.
A min pásame algo que é, claro, eu mamei o que mamei e aprendín o que aprendín, audiovisual, rodaxes, como funcionan as cousas aí. Para a música, aínda que ahora está empezando a haber xa formacións específicas de xestión cultural, non sei que, pero ata hai nada non pero había as nada, bases que ninguna tiñas, formación. de onde viñan? O sea, xente que se dedicaba a facer produción en música ou tal, era xente que tiña e se cadra algunha si a tiñan, Sí. formación básica de produción e despois aprendías donde? Na escola da vida. Claro, Non había claro. non había uns protocolos nin No, nada. que va. Entón, claro, eu veño de onde? Do audiovisual, que tampouco é que haxa eu que Sí, dis pero cada seguro que rodaxe. pero seguro que absorbiche moitas cousas que son Claro. facilmente levables Claro, ao entón, ámbito musical. Eu, como non sabía como facer as cousas, eu aplicaba todo o coñecemento do audiovisual aos proxectos musicais nos que estaba. Entón, que pasa? Que na día de hoxe, cando falo cos meus músicos, ca xente que traballa comigo, dinme, tía, que mola moito currar contigo porque fas as cousas fáciles, as condicións están guai e ademais que nos tratas moi ben. Eso tamén é producir. Claro, o que aínda que non é extraño, pois facer unha folla de ruta ou así, que é algo usual, pero que pasa? Que eu fago unha folla de ruta ao meu entender. O sea, eu poñome na pel, o sea, eu estou exercendo de produtora antes que de música. E entón, que pasa? Que eu moitas veces, incluso hasta me rallo, ás veces a hora de organizar, claro, eu dicíalle aos músicos, como fai a xente no resto de bandas co tema dos gastos de desplazamento? Porque eu complícome sobremaneira a vida, tío. Ti mira hasta que punto eu son meticulosa, que eu procuro calcular máis ou menos que gastos ten cada un para ser equitativa. Non é o mesmo unha persoa que veña dende Vigo hasta Santiago que unha persona que veña dende Arzúa hasta Santiago. E que estás producindo. Non é o mesmo. Pois claro, en xeral a xente que fai simplificar, que non digo que estea mal, ao revés. Eu quería facer algo para poder simplificar. Que fago? Eu complico a vida, por qué? Porque eu considero que é o xusto a nivel produción, non sei que, e despois producindo entonces e producindo ben. Claro, e incluso poñoche outro exemplo, que claro, a hora de pois un ensayo tal, non sei que, para preparar non sei canto tal, ostra, pois igual vouto unha hora diante dun documento de Drive intentando masticar as cousas o máximo posible, porque por moito que ti sexas un currante, ostra, non é o mesmo se a base que che dou está currada, e eu creo que a xente que realmente é currante, que non son cantamañanas, xa non é só que agradezan iso. A ver, que ademais notarán unha intención de facer as cousas ben, fáciles, e fáciles para todo o mundo. Non dicir, eu vou co meu, vou ter o meu fácil, non. Integras a todo. E produción, por exemplo, falo en términos xerais, especificamente tamén no audiovisual, produción tamén é integrar a todo o mundo. É que a produción, tío, como a engrana o aceite, tío, que fai que todo... A mí moitas veces a min dime, ahora cada vez pásame menos no meu entorno, pero sí alguén que me di, vale, pero produción que hace? É que produción, por un lado, é unha palabra que é como decir un ente, sabes? Produción, algo que na xente... Vale, produción que hace? Que é produción? En produción, eu sempre digo que pódelo ver como a mamá e o papá do resto de departamentos. Un poquito. Porque os problemas van a produción, as culpas van a produción, tal, non sei que. Pero sí é certo que, por poñer un exemplo claro, da produción executiva, que é o top, que é quen pon a pasta e demais, o que depende en primeira instancia é produción, o departamento de produción. É o que vai supervisar e integrar o resto de departamentos. Por dicirlo de alguma maneira, se quere ser o xefe dos outros departamentos. Sí. Pero tamén é o que máis pringa. Sí. Porque hai moitísimas cousas cando hai problemas e demais dependen de produción, e produción ao final é quen manexa os recursos, o personal técnico, o personal humano, todo, e o pon todo nun conxunto e pon a funcionar. Entón, claro, hai cousas moi específicas como o reparto presupuestario, e hai cousas como tedes unha liorta, vou eu aí a mediar. Eso pasa, bueno, no meu curro pásame moitas veces. Claro, que mesmamente discusións entre técnicos e tal, vou eu aí a ver isto pa ti, buscando sempre, ademais, o ben común e o ben da produción. Porque, ademais, tal e como produción engloba todo, sí que é certo, e isto confírmamo porque estou tan alonxada do audiovisual que igual hai cousas que cambiaron. O resto de departamentos entre sí son como moi
cada un ten a súa cousa. Por Sí, exemplo, eu aprendi sí. nunha rodaxe, inocente de min, estaba facendo prácticas, estaba eu de, como se di, facendo foto fixa, entón eu iba a facer unha foto que me mandaran, xa fai unha foto aquí, e había unha cousa encima dunha silla. Non eu collín esa cousa, collina, E os de atrezo non botaron as mans á noutro cabeza. lado, saquei Claro. a foto, entón venme un axudante de dirección e dime, tocaste... A ver, a ver, tan No, parva é eu que, non era unha tontería. O sea, é dicir, era como si, sí, aquí hai unha... pero que non Claro, se estaba pero que grabando. implica, Pero claro. que me dixo el? Sí, é verdad, moviches eso de sitio, non pasa absolutamente nada porque non implica na rodaxe, pero algo tes que aprender. Lo de atrezo solo lo tocan los de atrezo. Exactamente, E eu exactamente. eso grabei no fuego, dixen, Exactamente. ainda me van pasar pola guillotina, pero Exactamente. algo que claro, se non cho din, No, non, claro. non o sabes. Efectivamente. A ver, tanto pasa cunha óptica dunha cámara que vale moitísimos miles de tal, como unha folla de papel, que tal. Aí sí que está moi regrado que as cousas de cada departamento móveas ou tocas solo ese do departamento, sabes? Ou polo menos dicir, podo moverche isto tal. Claro, Que bueno, eu xa claro. prefiro evitar riscos, dicir, Sí. fasme o favor, pois eles igual diche, sí, podelo mover ou tal. Claro. Pero sí é certo que eu sempre digo que o audiovisual é un sector moi militarizado, pero cheo de antimilitaristas. Claro. Porque hai que facer as cousas con moitísimo orden, hai moitos rangos, hai moito tal, pero é porque esa é a fórmula que Claro, que que demostrouse que funciona, claro, que ten que ir é todo un moi reglado, un porque orden, vaise sí. co tempo moi xusto, hai que cumprir. Ti, Sí. se tes unha secuencia na que hoxe empotramos un coche contra un escaparate e veu un cristalero especializado, os defectos para eso, ese coche, ese tal, telo ese día. Non o tes ese día e o seguinte tamén por si acaso. Sabes? É que ese é o rollo. Por eso está todo tan milimetrado e ten que estar no momento. Entón, evítanse riscos de, no, pues mira, cada un ten claras as necesidades, Sí. pois igual se ti movías esta taza, esa taza non tiña nese momento presencia, pero se esa taza rompe ou tal non sei que, pois esa taza tiña racos noutra secuencia de outro día, Claro. non hai duplicada porque é moi específico de tal, bueno, ou implica o que implica para a personaxe, ou estaba así posta... Hai moitísimas cousas. Non me acordo quen o dicía, un destes grandes maestros, que o cine son moitas cousas moi pequeniñas, funcionando a vez, Sí. e ten que ser así. Entón, claro, que ti dis, se isto é atrezo, Non se por toca. favor. Sí, sí, é que eu lembro que dixen, porque claro, ao final hai uns códigos, é dicir, o audiovisual é como se fora un protocolo, uns códigos. E telo que saber. Obviamente, claro, personita que viene de prácticas non o sabe, que eu digo, igual era o primeiro que nos tiñen que enseñar na carreira. Que tampouco na carreira non che poden enseñar, porque... Claro, ás veces noto que na carreira... complicado. Ás veces quen imparte igual... Hai No, xente sí, que nunca sí, pisou unha rodaxe, entón non sí, o sabe nin o vai saber. Un pouco que E non está máis en ningún fastidiaba, libro, ¿no? De decir, sabes? igual se tivera primeiro... De feito, penso que sería positivo en todos os ámbitos, que primeiro que me ensina teña unha bagaxe no sector que sexa, de Claro. poder aprender... E de feito, notabas quen viña máis do viña mundo, algo sí, ou quen non. claro. Entón, sí, eso debería ser fundamental para aprender certas cousas. Pero bueno, tamén se aprende traballando. Outra cousa que me Claro. gusta precisamente desta profesión é que eu aprendo algo novo todos os días. E aprendes moito observando, tío. Moitísimo. É que eu lembro cando estaba empezando que había cousas que non as sabía facer e só de cadrarme de currar con algunha persona e estar mirando como... Imagina, operar cámara, tío. O sea, eu faloche, por exemplo, gravar concertos. Claro, co que é para conseguir certo dinamismo e tal, que eu dicía, como molan os vídeos deste chaval, tal, non sei que. Simplemente un día estar pasmando pa el, para ver que facía, como se movía a nivel corporal, eu xa interioricei unha serie de cousas que eu a día de hoxe eu gravo como gravo, só sabes, de eso, de observas cousas, interiorizas e desarrollas tío de túa propia maneira. É que además hai, mira, a mí pásame moitas veces cando me falo de alguén e digo, é que este operador de cámara, xa que poñas o exemplo, é boísimo tal, non sei que, pois non é nada conocido. E eu digo, é que o mundo está cheo de xente boísima que non ten nome, que non ten nome e que flipas o nivel de especialización, de gusto, de profesionalidade que ten. E para min é unha alegría cando dou nun equipo de traballo con alguén
tan bo, tan especial, tan buah, que un coquito de estos de, Sí. buah, que mira que canto sabe de esto, que interés ten, tal, non sei que, aprendo moitísimo. Eso váleme tamén a min para seguir facendo colchón de coñecemento, de, pois igual outro día ven outro e digolle, isto falo porque tal, ou Claro. véñeme pedir algo técnico que necesitan tal, entendo por qué. Claro, xa entendes por Entón, qué, hai un nivel sí. de especialización Sí. que a xente fliparía se un día ven a unha rodaxe o que implica facer un minuto de ficción, Sí. o que implica detrás. Sí, saben que hai moita xente traballando tal, pero implica un coñecemento, un traballo de cada un dos técnicos e dos artistas. Sí, porque tratar con actores xa é unha cousa claro, aparte. claro. Sí. Pero bueno, é que é alucinante. A min encántame. Hai xente que me di, pero os actores son un mundo aparte. Mira, eu sempre os trato como compañeiros, que é o que son. Sí. É como disfruto deles, porque é que a min gustame esta profesión porque se aprende. Eu digo aparte no sentido, xa non entrando nese cliché, non, que moitas veces se tira del de que os actores son especialitos e tal. Eu non entro neso porque, a ver, aí isto é un pouco, para min é un pouco rollo conversa de cuñaos, sabes? É que, sí, é así, pero porque... sí que cando digo que é algo aparte, a que me refiro? A que, imagina, que bueno, se que está... algo moi específico, É que, por poñerche un exemplo, que se está grabando unha escena que implica, o sea, na que hai de repente unha actriz cun plano corto na que ten que haber un desgarro emocional que te cagas. O equipo está nunha dinámica, aínda que intentando crear un ambiente propicio, porque non van a estar si estás contando un chiste igual non vas eso a pasa a prol veces, do temos que estar aí, por favor, claro, hai que estar está rollo de, concentrado, tío, por favor. Claro. E sin embargo, que pasa? Actores, actrices, tal, están como nunha dinámica emocional que non acaba cando cortas jornada. Claro, efectivamente. Entón, é que eso hai que entendelo. Iso hai que entendelo. Por eso me refiro que son a parte, despois precisamente, como está xogando con emocións, hai xente que sabe moi ben un pouco distinguir de estou con esta emoción e tal. É que ademais cada actor ten o seu mecanismo. Sí. Probablemente verá que en marcha do set de rodaxe desconecta de todo, é capaz de dividir, e hai quen prefire levar ese personaxe durante todo o día para despois ser capaz de dalo diante da cámara. Hai moitísimas técnicas, entón non é que sexan especialistas, é que é un traballo moi especial. Claro. Pero igual de especial que pode ser o do microfonista, claro, ou o do auxiliar de cámara. Claro, é igual. Igual por eso decía que entender claro, as particularidades de todo o De mundo. todo o mundo, sí. E ter unha visión global e demais é fundamental. É que igual no momento sobre todo no é fundamental para poder disfrutalo, porque unha vez que o entendes, sabes? Intégralo. É que por eso eu creo que a produción, por eso para mí é como ese aceite, non, que impregna todas as engranaxes e fai que todo Debería funcione, ser así, sí. No sentido de ti sabes cando estás grabando, mesmamente unha escena de sexo ou unha escena íntima, sabes que entendo que xa as dinámicas de rodaxe son outras, Sí, xa hai moi outros específico. protocolos e así, pero a xente que está grabando ten que ser moi consciente de, tío, sabes, teño que estar moi concentrado tal, porque ademais son escenas que hai certo tipo de escenas que dis ti, pois mira, se o saco a primeira ou a segunda, mellor que estar aquí todo o día, porque non é precisamente un holgorio aquí para a xente. Claro. Pero ao mesmo tempo, igual, estás grabando unha escena que é un cachondeo total entre a nivel diálogo actores-actrices, pero estás nunha situación jodida a nivel ruido ou así, e sabes que hai unha persona que está sufrindo. Sí. Aí, sí, que sí. é o todo o tema de son e tal. Entón, claro, por eso eres consciente de eso claro. e intentas, sabes que nese momento esa persona lo está pasando mal é dicir, ser consciente de todos os procesos. Hai moitísimas necesidades, produción debería intentar sempre ser consciente e traballar por cubrir esas necesidades ou intentar cubrilas. Hai veces que non se chega. Vale, non é así. Pero sí, polo menos, mostrar a preocupación desa necesidade e facer algo, todo o que este na túa man, claro, para queimar todos os cartuchos traballo. para facilitar. Sí. Porque sempre, o que diste, se estamos nun exterior, vale, unha secuencia fácil, dous personaxes salen dun edificio, veñen caminando e entran nun coche. Sí. Vale. Pero se xusto no momento de entrar no coche que son precisa ter o portazo ou hai unha frase moi tal e temos un semáforo na calle de atrás que está facendo ruido para que crucen os peós e tal non sei que, podémoslo desactivar? Sí, tal, non sei que, non sei canto. E a vez temos de fondo moi ao lonxe un grupiño que está falando na rúa e que son diche, vale, non molesta. Pero ti intentas ainda así, que haxa máis silencio
baixarlle o tono e tal para que teña máis limpo, que sabes que despois vai ser máis fácil na postproducción, por que non o vas facer? Claro. Entón, canto máis pelexes por todas as cousas, sexan ou non necesarias, hai que saber tamén dosificar, eso é producir, saber priorizar e demais. Pero se ti eres capaz porque si tes posibilidade de intentar cumprir as necesidades de todo o mundo e un pouquiño máis, eu penso que é facilitar as cousas. Porque vas a ter a xente a ben, van a poder traballar mellor, van a agradecer a túa implicación. Entón, nese sentido, produción encárgase de moitas cousas, moitísimas materiais e moitísimas de man esquerda. É que eu creo que é algo moi difuso. Eu non me traballo, pásame, que estou pendente de moitísimas cousas, unhas venses fundamentalmente importantes e outras parecen unhas chorradas e son tamén fundamentais. Sí. Eu gustame falar moito do intangible, non? É dicir, e ás veces falase, o sea, sempre o apelo á hora de poñerlle valor ás cousas, incluso cando estamos falando xa pois da actividade laboral, incluso condicións, o que sexa, é dicir, ás veces ti razonas, non? Hasta que punto ten valor, pois, unha entrada do cine, unha entrada non sei que, porque se fala, sabes, falase de ti vas a unha tenda e compras un teléfono, é un tangible, non? Entón é como un teléfono, desde o primeiro obviamente, momento. Vou gastar toda esta pasta nesto. Merco unha entrada para un concerto, obviamente vou ver un concerto, sí, pero xa estás ante un intangible, porque ti chegas ali ao concerto e a xente ainda di... Ademais parece que é solo nese espazo de tempo, non? Claro, a xente di, que me va a proporcionar isto a mí? Porque yo voy a escuchar el concierto, vou ver a película, pero obviamente, a ver, é unha experiencia que vas vivir, pero... canto traballamos con intangibles, sabes? Moitísimo. E canto traballo facemos, mesmamente o que dis ti, eu mesmamente, pois, a pequena escala, pois, para un concerto, eu podería cinguirme a facer o que fai todo o mundo, ou case todo o mundo, que é coller, dar un horario e dicir, tal día, tal hora hai que estar aquí, arregladevos a vida, non sei que, non sei canto. Ou podo coller e dicir, tal día, tal hora, tal, mira, como nos organizamos, a ver, que podemos facer para simplificar un pouco, pois, levar menos coches, ou fulanito. Eu sí que me preocupo de que alguén me diga... Prestar atención a esas cousas é o que marca a diferenza. É que xa non é unha cuestión só de traballo, tío, é unha cuestión de humanidade. A min que unha persona me diga, eu vou de Coruña a Ordes e aí xa me xunto con fulanitos e xa baixo hasta non sei onde. Vale, eu podería desentenderme e dicir, pois mira, vale, xa pues tal. Está, pero eu igual digolle, é que vas por carretera ou por autopista? Non, vou por carretera para non gastar. Non, vai por autopista, que pa eso están os cartos. Porque non quero que ti pola noite estés, sabes, é dicir, que xa dirás ti, estás en plan mamá. Eu creo que produción e mamá a veces van de la mano, sabes? Totalmente. O sea, producción, porque eu digo... Que sí, que outras veces sempre temos o chascarrillo de producción nos tu madre. Sí. Pero sí, moitas veces é así. É que é o xeito de preocuparte polas persoas, de dicir, se eu fora ti, gustaríame volver conducindo de noite por carretera ou volver conducindo de noite por autopista, chegar antes á casa, non cansarme tanto. Se eu fora ti, entón é un pouco ás veces facerse esa pregunta. Se eu estivera na túa pel, que preferiría? A ver, hai moitas maneiras, moitos xeitos de producir, vale? Claro. Está tú te lo gestionas, pero eu, polo menos, a ver, o que non admito son chorradas ou abusos. Ás veces a xente... Tal, que eso tamén pasa. Pasa é máis do que me gustaría. Pero bueno, aí tamén hai que ter esa visión para decir, mira, hasta aquí. Pero eu, se podo darlle a alguén algo que este na miña man para axudar que o seu traballo sexa máis fácil ou a súa volta á casa ou o que sexa, vou non facer. Sí. Pero porque é ben para min tamén. Claro. Non estou pensando solo no produto final e na produción tal. É ben para mí. Eu quero ter unha boa relación cun compañeiro. Quero que ese compañeiro este ben, este sano, descanse, teña as preocupacións xustas. Xa imos moi a piñón, sabes? Sí. Se podo prestar atención aos detalles, gústame facelo. Eu considero que unha parte que non tería por que ser de todo exixible ao meu, pero que agradezo facela. Que, sin embargo, sí que é verdad que hai xente que ve a produción coa mentalidade de tiburón de se podo arrepañar aquí 2 euros e ti que te mates nunha cuneta mellor. E eu, mira, tío, na miña miseria mando eu, tío. É unha maneira de producir que non me gusta e, por sorte, non estuve nunca nunha produtora que estile eso. Claro.
Pois No. tiveche sorte. Claro, eu outra cousa que da que estou moi agradecido é que sempre cos equipos cos que traballei, nas producións que traballei, que ao final van sendo unhas cantas, e demais sempre tiven a sorte de ter un equipo que non se olvida de Sí, que sí. hai vida máis alá dunha rodaxe, e que o importante é facer o traballo e que cada un poida despois ter a súa vida, que para eso traballamos. Obviamente estamos facendo algo que é chulo, decir, Claro. mira, é unha peli super guai que trata desto, tal, non sei que. Sí, pero estamos traballando. Entón, non perder a humanidade Sí, é fundamental. claro. Por moito que se vai aí a reo e a piñón, pero non perder a humanidade é fundamental. Eu tiven a sorte de que, particularmente nos proxectos nos que levo traballado e nas produtoras cas que habitualmente traballo, temos todavía ese mimo e esa humanidade. E a min pareceme fundamental. Probablemente, senón, desgastaríame moito. E despois saber no que é importante non escatimar en gastos e igual noutras cousas sí que, o sea, creo que isto é máis heavy na música que no audiovisual, porque no audiovisual, é dicir, en música hai, en audiovisual non sei se existe algo similar, o que nós chamamos rider de hospitalidade. Claro, eu entendo que no audiovisual se cadra sí que pode haber que haxa certos actores ou actrices xa no nivel no que ti te estás movendo, porque eu eso non o cheguei a ver, eu sempre estive nun nivel máis pequeno, entón non había esas, con perdón pola palabra, esas caralladas, non as había, sabes? Era rollo, tes algo para comer, non te vamos matar de fame, pero tal, igual nese tipo de rodaxes, igual que vas ti, sí que hai certas cousas de que igual X actor ou X actriz, pois ten ou igual tamén hai algún director de fotografía que como é unha eminencia tamén pide cosas raras, sabes, de pois eu quero non sei que e un té de non sei que, pode haber que o haxa, pero entendo que é todo en prol do traballo en teoría. Pode haber e hai, pero eu intento sempre discernir quen pide por pedir e quen realmente lle aporta algo. Claro. Porque ademais, a ver, obviamente non podes decir que sí a todo. Claro, porque si podes non crear algúns monstruitos. Sí. Pero normalmente, moitas veces dicen, por que piden esta carallada, tal, non sei que? Normalmente, primeiro, se ti concedes algo que está fácil da túa man, xa tes a favor esa persoa. Sí. Pero normalmente certas cousas responden a algo. Sí, vale? sí. E tratar de ter algo de empatía Claro. sempre vai ben, porque entendes esas necesidades. Sí, hai, a ver, logo hai moitas cousas, pois eu teño por contrato que teño este espazo de descanso, tal, non sei que, non sei canto. Primeiro, se tes por contrato xa está, non hai máis que dicir. Pero despois eu sei o que che pode implicar, e moitas veces despois, cando tes xa un trato máis personal ou máis directo con algún compañeiro actor, por exemplo, ou actriz, de que chegas a ser certo colega ou tal, ainda entendes moitísimo máis esas cousas. Por iso eu digo que ter moitísima empatía e moita humanidade nesta profesión axuda moito. Eu o que me refiero é que, por exemplo, nunha rodaxe é raro, bueno, que non sei, igual vamos a Hollywood e flipamos, pero quero dicir, é raro que pidan algunha cousa que ás veces pode parecer un capricho e que non teña unha razón detrás que teña que ver co traballo que van desempeñar a continuación. Sin embargo, considero, e isto é abrir un melón que me poden caer coitelos, pero que sinceramente dame igual, porque falo dende a miña perspectiva audiovisual. Claro. Que eu creo que a música, a produción musical, ten moito que aprender da produción audiovisual nese aspecto. Sei que son cousas distintas, pero creo que na produción musical hai como como decir, un mal temos mal criados aos músicos no sentido de... Quero decir, pasa. Claro, eu refírome a, por exemplo... Ahora, tamén che digo que esas cousas tamén se educan. Claro, pero eu o que boto en falta, por exemplo, eu que teño colegas que sí que fan produción de campo en festis e así, que eu digo, que xa me teñen chamado algunha vez e eu digo, se non vou mal de pasta, vou intentar non facelo. E non porque non me o sea, a mí non me caen os anillos, en absoluto. É dicir, a mí non me importaría, eu ahora mismo se ti montas un grupo e me dis, ves de road manager a muerte, conducir lo que haga falta, o sea, o que é produción de campo, pero no musical. Ahora,
ter Que que ben dura. aturar tonterías, a min xa me parece decir, eu creo que no musical hai xente que non vai a favor de produción, como dis Xa. ti, non axudan ao traballo do resto, que pensan que o resto son peóns que están ali para eles. Por exemplo, Claro, sí, xente eso que é pide un no mal concepto. rider da hospitalidade que se piden un montón de cousas que ti non necesitas en absoluto para exercer o teu traballo. A ver, eu algunha vez estuve de raxedor en algún espectáculo musical en directo, e sí que tiven esos riders á man, e ás veces as peticións era, bueno, É unha ida de olla, é dicir... por que 14 almohadas E non por un par, que- e non un par de tal? De verdad teño que ir nun coche de certas dimensións Sí, sí. con 14 almohadas? Isto non, obviamente Sí, non vou sí, dicir sí. o artista, verán 14 almohadas contadas na parte de atrás do coche por algo específico de non sei que, os metros que hai dende o meu camerino ao punto no que vou empezar a cantar. Sí, sí. É que ese tipo Buah, de ese caralladas tipo de no cousas, audiovisual claro. non se Sabes dan. que me pasa a min? tío. Eu intento dalo todo e a favor. Pero voulle dar máis a quen non pide nada Sí, que a quen pide por pedir. pero poñeche un paralelismo. Hai xente que ten un rider da hospitalidade no que che piden, pois incluso algunha bebida, que se ti estás producindo eso en Arzúa, tes que ir a propósito ao Corte Inglés, Sí, a a Santiago, buscar. porque non atopas en ningures, sabes? E ti estás me dicindo que sin esa bebida non eres capaz de salir a Claro. cantar. Igual o que che falta é un par de golpes fortuitos no nariz que A ver, che dará a que vida. pasa? Se a min ti me sabes? poses esa petición e disme, mira, isto é se existe a posibilidade, é fácil, agradezocho porque de feito Claro. algún repre ou tal tenos dito. Mirade, isto sempre que é posible Sí. está guai porque aporta isto. Se non é, non pasa nada, non se vai a acabar o mundo. Pero se cho explican de eso, é que xa che digo, non vas ter Claro. ningún problema. Pero porque pos o vou non facer. contrapunto- Pero claro, pos o contrapunto Claro. de no, sin isto. No, hai eso e teño, o sea, é dicir, poderíamos facer, eu digo en serio, que podería chamar a algunha persona concreta a facer un podcast só de contar anécdotas, cal é o problema? Que non as podes contar. No, claro, que entre vamos. nós tomando un café podémosla contar. Eu canto máis me contan, máis me dan ganas de abrir unha ventana e tirarme por ela. Porque me parece unha desproporción, porque mira, só o que algún pide de rider da hospitalidade, igual daba para pagarme a min un caché. Ibache dicir que a veces económicamente implica, E nós uf, estamos a comer, claro, que non estamos claro. con caralladas. E o contrapunto é que mentres un pide 14 almohadas porque se lle levas 13 non sale a actuar, nós moitas veces incluso dicindo, pois eu que sei, pois porque estás no medio dunha praza e non sei que non sei canto e ti dis, por favor, necesito un baño, Sí, porque un espello para ver que fajo, para non maquillarme así en plan, Salir sabes? maquillado ca escopeta de Homer. Sí, ca escopeta de Homer. E un sitio que se non queda outro remedio, pois farino na miña furgoneta así daquela maneira e que me vea un pouco todo o mundo, pero un sitio no que me poda cambiar. Pides esas tres cosas, e agua, que a veces nin auga, que pedir auga. nin auga, Entón, pides eso e é como rollo de mira, perdona, que necesito ir ao baño. Ai, pois non sei, fala aí con calquera bar. É dicir, si ti polo menos me fas o... É dicir, é o que dis ti de facilitar as cousas a nivel produción, no sentido de, obviamente, eu vou a un bar e digo, mira, perdona, dame unha auga, tal, perdona, podo ir ao baño un momento, tal. E claro que o fago, e se fai falta cámbiame no baño, teñome cambiado en baños infectos, deu dicindo, Xa, a ver, non onde me podo ensuciar colgar a isto, roupa. non? Sí, Onde nese podo plan, colgar é dicir, isto? a mí non me caen os anéis. Eu veño de bombardeos, precisamente o meu rollo de Que produción... sí, que a batalla tal. imos todos, Pero pero que che costa a ti decirme, mira, aquí non temos ningún bar de noso, pero xa falei co bar Pepito, que nos vai podes ir ali ao baño as que veces que eso, queiras. eso. E ti, pois, decirlle a Pepito, pois mira, Pepito, mañá vimos aquí todos tomar aquí uns cafés, ou chegaron a acordo con el, que seguro que Pepito está contentísimo, pero eu refírome a isto de que, é dicir, o no musical hai moita tontería de que eu cando o vexo, sinto moito, teño a miña perspectiva de artista, que por moi artista que sexa, será por eso que son un artista de poca monta, porque non logro empatizar cos compañeiros que piden caralladas, sinceramente, Xa. non logro Xa. empatizar,
porque non entendo porque non vai que contigo, che marca a é que non vai diferencia, contigo. e despois que me comen os demos cando o miro dende o prisma de produción, porque eu realmente hai que estar feito de unha pasta para aturar eso, de andar limpando Bueno, efectivamente, cousas. para ser de produción hai que Ostras, tío. ás veces hai que aturar algunha É que, cousa. é dicir, eu hai cousas ai que Dios sí, mío, sabes? se entender a esta persoa de problemas reais que temos É que ese ese é o día, rollo. como para estar eu pensando que de feito, a ver, producir tamén é eso, ser Sí. capaz de decir, mira, isto que me estás pedindo no día No, de hoxe, no. Pero que pasa? Claro. Que eu o que valoro é ahora mesmo non podería dicir ningún artista co que eu teña traballado que fora así de pijadas ou de É que cousas eu creo de que tal. no audiovisual é máis Porque complicado. tiven sorte. Algúnha cousa hai, algunha sí, cousa hai, que pero moi anecdótico. Entón, eu cando alguén é humilde, é compañeiro, e entende realmente como funciona este sector, para min é cando é un bo profesional e un bo Sí, actor. efectivamente. Tiven a sorte de que a maioría cos que teño traballado sí entenden esas cousas. E para min, cando eu falo ás veces dime, traballache con tal actor, con tal actriz, que guai. Eu digo, pois sí, que guai, pero hai algúns en concreto cos que teño traballado varias veces e demais que me din, é guai, aí con ese tal. E digo, sí, porque é moi bo compañeiro. Claro. Entón, agradece. Falo de xente top que valoro especialmente polo bo compañeiro que é. É eso, para min é unha parte fundamental. Entendes as necesidades reais deste sector. Sabes? E aí é cando digo, chapó. Por iso eu digo que o día que todo o que é de portas para atrás no mundo musical se chega a un nivel do audiovisual, é dicir, de quitar todas as caralladas. Supoño que sempre que o bo sería que se cruzaran un par de cousas, pouquiño, ¿no? sí, E aprendéramos uns eu de outros. Eu creo que para porque empezar, ao final é que estamos claro, vencellados. que ao final é un curro, tío, e todo o que sexan vicios e tonterías de pois mira, Sí, ti deberían estás desaparecer. cobrando un caché de non sei cantos barbaridade de euros, pois ti xa cos teus cartos privados ya te gestionas las 14 almohadas. Claro, O sea, a non ser que sexa Sí, algo sí. que efectivamente Claro, sexa imprescindible para o teu curro, pero por eso é aí onde vou. Eu, sendo un artista de poca monta, pobre e tal, donde non escatimo en gastos? Tía, vente por autopista, Nas necesidades sabes? que ti Tía, non coñeces sei reais que, e que aportan e solucionan claro, no día a día non dos pasemos técnicos. hambre, Claro. este tipo de cosas. Intentemos estar nun sabes? sitio confortable. Mira, é algo que aprendi moito no audiovisual, de estar nalgúnha rodaxe, igual eu estar coa tripa, sabes, de morrendo de fame, eu, tío, que necesito ir aínda que sexa detrás dunha árbore e meter unha galleta Sí, na non me boca. podo escapar. E é algo como, no audiovisual é como algo un pouco ortodoxo, a ver, depende das rodaxes, eu tamén tive poucas experiencias, non podo comparar, e era como rollo de, non, agora vou ter que aguantar unha hora morrendo de fame ata o corte para o bocadillo. Claro. Entón, eu, iso deixoume tan marcada que eu é como de, tío, cando estemos currando, sexa no musical ou sexa, pois, as veces que tamén fago cousas de audiovisual a outros niveles ou así, eu digo, aquí fame non se pasa, porque eu con fame traballo mal. No, é que non se debe. Sabes? No, é que aparte son moitas horas, Claro. estás concentrado, moitas veces non tes marxe a escaparte precisamente o que ti dis, a comer unha galleta e tal. Entón, que alguén che proporcione algo cercano para poder meter algo e que ti poidas seguir traballando, porque ao final é para Claro, eso. é que sobre todo é eso. E gustaríame entrar precisamente agora máis na masa, porque igual fixámolo, bueno, pero eu, para min está super guai a conversa, porque non empezamos polo espectacular, empezamos polo profundo, pero ahora vamos ao espectacular, porque xa non é, isto non é xa rollo para compartir ca xente. Eu son a primeira que eu dicindo, jova, cando volvo a ver é que tedes que entender o contexto que é que ti e máis eu non sei cando foi a última vez que nos vimos. Non me Igual lembro, é que hai cadramos de moitísimo. forma puntual. O sea, falamos literalmente de anos. De anos, o sea, vernos de estar así un pouco sin parar 5 minutos ás prisas, basicamente dende que rematamos as Cando carreiras. ademais, ti máis eu éramos moito de pararnos a falar. Sí, sí. Buah, é que, Tamén bueno, é que vivíamos na facultade. pero de pararnos a falar, de escribirnos cartas. Lembro de escribirnos cartas incluso, Tía, tío, que memoria teño. Cuidado. Que Sabes, de reflexión desta cousa, de pararse Sí, a pensar sí. o que queres decir e de ter conversas moi longas tal. E claro, hai moitísimo tempo que non facíamos eso, porque hai anos que
por estas circunstancias de traballo, de vida e Sí. tal, que non... E a mítica de seguirnos en redes e eu ver, mira, está nesta rodaxe, nesta Sei outra, de ti pero... polo que vexo, pero non nos damos xuntado. Entón, gustaríame xa por min, pero sobre todo pola xente que nos está escoitando, porque o que me mola é que sabes que como que hai, ahora xa se está perdendo, pero hasta ahora a tendencia era nos podcast, tío, era como que a xente chamaba a xente famosa, sabes, todo, actrices, actores, tal, non sei que, e eu empecé polo azar, que non foi porque sí, con Pablo Meixi, que pois, é famosete o rapaz. Sí, claro. Pero a que me interesaba a min de Pablo Meixi? Non era que casualmente nese momento era famoso, é que eu o coñecía de antes e eu vin ese camiño dele estar intentando todo o rato algo e que se lle pechaban as portas nas Xa. narices. E agora como deu o puñetazo en riba da mesa de zas, me hice mi propio camino e aí está. Pero por eso a mí mólame falar con xente como a ti, que a mí pareceme esta conversa super interesante. Non sei, claro, imos pensar que alguén Superinteresante. que escoite tamén. Se non pasa nada porque vamos. Sí, sí, eu dicindo, pois estámonos reencontrando e todo, quero que, máis ou menos me fagas un... aínda que sexa primeiro un recitado rápido de títulos, non, Vale. para que a xente se faga a idea. Vale, ti, dende máis ou menos, ou os máis destacados, dende que rematamos a carreira ata día de hoxe, rodaxes nas que traballaches, igual todas no, pero Vale. que destagas? A ver, podo facer unha cousa cando fago así que ir de actual para atrás. Vale. No, porque basicamente Sí. tiro de memoria. O último que estuve foi o caso Asunta para Netflix, que ainda non saliu, que é unha serie de ficción sobre o caso. Desta vez vai ser serie. Sí, Con hai quen? un documental con Bambú Producións. Vale. Que era quen producira Quen tamén o produciu o documental. documental? Antes diso, estiven en Clanes, que é unha serie nova para Netflix, que fixo Vaca Films, que é con quen máis traballo eu. Es que está con los mejores, tío. Vaca Films, Bambú, es que... Antes de Clanes, foi Salta, a película de Olga De Olga Osorio, Osorio. tamén en Vaca Films. Antes de Salta... Non, perdón, antes de Salta foi tamén Los Enviados, que é unha produción de Juan José Campanella, o gañador do Óscar, para Paramount. É unha serie. Ostra. Antes de Los Enviados Salta e antes de Salta Hasta el Cielo, unha serie para Netflix tamén producida por Vaca Films. A que xa salí, sí, que a xa de... saliu tamén. Antes de Hasta el Cielo foi Infiesto, unha película para Netflix dirixida por Pachi Amezcua. Antes de Infiesto, a ver que anda por aí. Teño que facer, cústame, vou maior. É que ti MJ. estiveches en moitas movidas, tío. Antes de Infiesto penso que foi Código Emperador. Joder, tío. Penso que sí, de Jorge Coira. Antes de Código Emperador. Un saludo, Jorge, querémoste. E Pepe Un tamén. sabriño, Jorge. Antes de Código Emperador, pois non sei se foi... Pua. Creo que vou empezar a saltar orde. Sí, porque salta, porque... que máis houbo El desorden que dejas, La unidad... E no desorden que dejas non cadraches con Fran Piña, Tarramplán, que hacía de informático. Sí, claro, sí, é verdad. É verdad. Pois é xa, verdad. xa empezou a enlazar xa temos a xente que estivo conexión. nos podcasts. É verdad que lle axudaba a Raquel co tema do móvil cando yo hackeaban os alumnos e demais. Sí, lembrome desa secuencia, gravámosla na Coruña, nun bar na Que Coruña. dixenlle uno podcast, Sí, é dixenlle, verdad. falaches Ves, mal a Ima Cuesta. Eu sabía Que te sona- que algo- coincidira sí, sí. en algo con él. Más papel para... A ver, vamos facer tráfico de influencias. Claro, é verdad. Hai que aproveitar a ocasión. Xa sabes. Foi unha rodaxe moi chula. Esa. A ver, en xeral, disfruteinas moito todas, pero... E despois, pois, houve algunhas máis. Quien a hierro mata, María e los demás, que era unha peli máis pequena. Ai, é verdad. Migas de pan... non sei, Fariña. estarei deixando a Fariña, claro, Fariña, que foi a primeira serie de televisión na que traballei. Hai agora 7 anos casi, se non me equivoco. Fariña foi ademais un proxecto super guai polo que significou aquí no sector e demais, porque é un proxecto grande, bueno, ambicioso para unha plataforma, ainda que era para Antena 3, despois absorbiu Saltou na a Netflix, funcionou moi ben. E marcou tamén, eu penso que foi a firma definitiva de que aquí se podían facer cousas de calidade, con técnicos de aquí, con xente de aquí, e foi un punto de inflexión, creo. Bueno, cabe dicir, ainda que a mí pareceme bastante unha evidencia,
que Galicia non sei que pasa con Galicia e o audiovisual, tío. Vomitamos gentes audiovisuales e Sí, é unha pasada. hai un potencial que flipas. A ver, eu estou encantado de que haxa tantos compañeiros tan bons. Sí. Que traballen aquí e fora, pero vamos, bueno, que traballen aquí encantado porque eso significa que hai traballo aquí. Eu, unha das cousas que teño como Andrés, que sorte tes, é poder seguir traballando nesto sen moverme de aquí. Bueno, puntualmente sí, Claro, sales a gravar, se hai un montón de secuencias que teñen lugar en Madrid e se gravan en Madrid, pois vas un mes e medio a Madrid, gravas ali, pero bueno, desplazado pola produtora ou que sexa. Pero teño a sorte de ter a miña casa aquí, en Betanzos, non moverme de aquí, sabes? Eu aquí amarrao e poder seguir traballando no que me gusta e vivindo do que me gusta sen sair de Galicia. Por certo, unha casa moi bonita, moi ben decorada, que che pega un montón. Despois faremos unha foto... Non se nota nada que me gusta a Guerra das Galaxias, sí, a que ten non? aquí muñequitos, pero por todas partes. Que eu en vez de facer a foto non sei se facer aquí un recorrido. Algo hai que gastar os cartos. Pero, é que precisamente... enlazado con isto, hai como un leitmotiv, non? Que une todos os podcasts, aínda que non sempre facemos unha reflexión moi fonda, que é, sí, o noso traballo, pero un pouco tamén como achegarlle a xente, aínda que creo que xa lle estivemos achegando bastante, a realidade do noso traballo, porque ás veces ti dis, si estiven currando en Fariña, non sei que, entón claro, a priori que incluso eu, sabendo de que vai a pasta, eu, que guai, tío, sabes? Pero claro, despois moitas veces a xente non sabe realmente o que implica unha rodaxe, o que implica, pois mesmamente, gustaríame que falaras un chisquiño de ti agora que eres un profesional deste sector e xa estás metido no fluxo de traballo do audiovisual, que a xente tome consciencia de que isto é un traballo super estacional no sentido de que vas por proxectos. Sí. Claro, isto trabállase por proxecto. A produtora ten un proxecto entre mans, contrata a uns equipos de traballo, normalmente a uns xefes, e eses xefes deciden un pouco a quen queren nos seus equipos. Sí. Tende a repetirse, porque obviamente se ti estás a gusto traballando e sabes como traballa alguén, tes as posibilidades de repetir, e faise para ese proxecto en concreto. Pois é unha peli mes e medio, unha serie 4, 5 ou 6 meses, esos meses. Entón sí que é un contratos por proxecto, por obra, ainda que ahora cambien os nomes e tal, sigue sendo un contrato por obra. Entonces sí, ti tes, isto por ser moi claros, ti tes asegurado traballo a día de hoxe, pois igual 9 meses, unha cousa así máis ou menos, no? Que vas ti facendo aí números. Aprendes a vivir con esta temporalidade. Eu ao principio agobiábame moitísimo de decir, vale, que guai foi este proxecto, cando ven o seguinte? Porque é como ser autónomo, pero sin ser autónomo. Pretendo vivir desto. E ao final van saindo, botas a vista atrás e dices, ostra, pois non parei, sabes? Ou teño que parar, porque moitas veces, hai que dicir, pois teño que parar uns meses, porque nesto cando estás non hai vacacións, non paras, e isto sí que absórbete totalmente. Pero sí é algo temporal. Que pasa? E por poñerlle a xente un exemplo moi claro, para que o teñan claro se queren dedicar a isto. Eu agora teño a sorte de cotizar polo réxime de artistas. Ostra, que fuerte! Na maioría dos contratos sempre é o réxime de artistas. Entón, implica unha serie de retencións de cosas tal. Señores, revisen eso. Claro, pero se eu traballo, digamos, 9-10 meses o ano, depende un pouco das bases de cotización, pero se traballo eso, a efectos despois de cotizacións e tal, é como se traballase todo o ano. Sí, porque por un día cotizas dous. Unha movida así. Depende, ti despois fanche unha regularización cunha fórmula aí que hai de formulísima. Sí. E segundo as túas bases e o tempo que traballaras, a efectos de prestacións e de cotización tamén no futuro, é como se traballaras todo o ano. É unha maneira de compensar que ti igual traballas 14 horas. Claro, é que aí onde está, durante 6 meses para tal. Eso ahora, isto é algo que sobre todo instaurouse moito que a chegada das plataformas. Hai no que dicir. Claro. Moitísimo. Antes era un pouco máis raro facer isto, pero ahora prácticamente é así. Entón, nese sentido, quero que a xente saiba que teste que organizar, pero vives desto. Ao final é unha dinámica pois distinta. Eso, pois 5-6 anos plenos vivindo solamente disto e traballando
9 meses o ano, bueno, hai veces que sí, que todo o ano, depende un Bueno, pouco que dos ti cando proxectos. dis isto a xente di que guai, traballas 9 meses e rascas a barriga o resto. Bueno, xente, eu non Bueno, sei quero dicir, canta xente está feita da pasta de dicir vou estar un mes fora da casa. O sea, se ti o que pretendes, se o teu concepto de vida é ter unha vida de traballo estas horas e despois teño o meu tempo para ir ao Claro, pero non gimnasio, o para non sei teño, que, nunha claro. rodaxe, olvídate, tío. E máis Es se como irte a un traballas, campamento. e máis se traballas en produción. No, e en produción menos, porque O sea, é o que dis ti, vas eu non por teño, diante e por detrás do claro, resto. eu traballo e durmo. Sí, é que E sí, durmo, hasta, e mentre durmo estás moi desperto, poucas horas. E mentre estás desperto estás dedicado ao traballo. Sí. Ou de camiño ao traballo ou facendo algo rápido de vida porque tes que ir ao traballo. Pero claro, unha cousa, no meu sueldo vai incluídas vacacións, tal, non sei que, eu non teño vacacións, período de vacacións, non teño pagas extras. É dicir, non as disfrutas, cóbralas. Non hai pagas extras. Non hai, claro. E si, cóbralas, pero tamén xa che construen tamén os salarios en base a todo iso, que hai un pouco de trampiña, sí, porque sabes? se outra tamén aquí, o sea, os Sabes? produtores tamén teñen que facer Claro, arte cos números, porque senón as Entón, cifras... bueno, eu considero que os salarios e demais permiten levar un nivel de vida bo, pero Sí. tenche que valer tamén esta vida de decir, pues sí, agora, mira, vou estar parado ata decembro que empezou outro proxecto. Pois sí, 2 meses, casi 3 que vou estar parado. Son meses que non cobro. Nunca esquecerei no máster, non me lembro quen foi que o dixo, vou quedar moi mal, pero lembro que o consello que nos deu foi lembrade sempre isto, non gastedes ao ritmo que gañades. Exactamente, fundamental. Eu teño o meu Excel co meu plan anual, un pouco en función do que creo que vou tal, e nos meses que non traballo non cobro. Claro. Si é certo que con todo isto das regularizacións de artistas e tal, normalmente se colle un proxecto gordo, despois teño dereito a paro, entón Sí. activo ese paro os meses que non traballo para seguir tendo ingresos tal, pero sí que tens que facer Claro, tes que pensar a priori que non contas tens que facer con esa eso. enxeñería de organizarte. É que ao final isto é como ser autónomo, Totalmente, casi, sabes? De que estás un totalmente. pouco navegando entre a incertidumbre, Claro, entre pensa que que ahora nós tes un curro... somos freelance, chámanos Claro, puntualmente sí, para eso. sí. Entón, sí, no momento que traballas, fas cartos, tal, estás nesa dinámica, tal, non sei que, teste que organizar. Pero de verdad que se te organizas, vives, Sí. vives ben unha vez. Eu entendo que costa A chegar ver, e tal. hai que estar Pero feitos. claro, pero dache para vivir ben é un traballo que require moito e que si eu vexo necesario que che guste, porque se non che gusta sí Claro. que non admites a dedicar tantísimas horas, tanto esforzo, tanto comedura de tarro para dedicarte a eso. Pero que a xente saiba que a maneira laboral de funcionar ahora mesmo é esa, que moitas eu pues, agradecería no momento de estudiar que alguén me dixera, mira, Que non se fala casi desto, e é non que é se fala verdad casi que eu deso, de vexo que vale moi que ti che necesario. ensinen os convenios e tal, non sei Claro. que. Despois hai tantas particularidades, Tía, pero eu dicía, claro. vale, pero de verdade vou ser quen de gañarme a vida traballando desto? Nin de coña, eu decía, a ver que fago, sabes? É que todos Dicíndolle a así, xente, sí, bueno, pois a ver, sobre todo cando empezas, vou facer unha curta aí gratis de non sei que, tal, non sei que, vou ir cobrando unha porquería de tal. E diste, non vou vivir desto na vida. Claro. Sabes? A ver, eu tiña tranquilidade de decir, pois se isto non me vale, Outra traballo onde cousa, sexa, sí, porque sí. a mí o que me gusta é traballar. Pero que a xente saiba que a maneira de funcionar é esta, e que pódese, xa digo, non me movín de aquí. Estou traballando dende Galicia, facendo producións, considero que de calidade, de certo nome e tal, podendo traballar dende aquí. O sea, que se hai alguén agora nunha facultade galega querendo estudiar isto ou nunha escola, que saiban que sí, que se pode, vamos. Que tamén che digo, eu agradezo iso porque, por exemplo, cando eu rematei o máster, claro, unha das posibilidades e unha das posibilidades máis desexadas era a ver si abre prácticas Bambú e ir a Bambú. Non, obviamente eu pensar, ir a Bambú en prácticas, de prácticas, claro, ti pensas neso e te salen chiribitas por los ojos, non? Pero sí que eu dicía, lembro de falar isto
coa profesora de dicir, pero non queres esperar a ver se vamos a abrir prácticas. E eu nese momento estaba nun momento da vida no que lle dicía, mira, igual estou tirando pedras contra o meu tellado, pero quero intentalo antes aquí, porque se xa de entrada marcho, eu nese momento tiña varios amigos e amigas que estaban en Madrid e en Barcelona, non? Rollo de, obviamente, ti vas a un río máis grande, hai máis peixes, malo será que non pesques algo. E obviamente hai xente que sí, que atopou o seu camiño, Claro. que, ostra, mesmamente que estudiou, sí que iba na túa clase, e Sheila empezou, traballou en Got Talent, sabes? O sea, ves como hai xente que, pois tal. E eu tiña moitos exemplos ao meu redor, pero estaba nun momento, tamén, é verdad que eu condicionei moito as miñas decisións profesionais relacionadas co audiovisual por culpa da música, que agora, sabes, por eso a música empecé a coller moito odio porque dixen eu. Bueno, pero a tranquilidade era, estou facendo isto porque hai algo que me apaixoa. Sí, quero mantelo aí. Estáme tirando de isto. E é verdad, aí é onde ti sí que te faz esa pregunta de e si, sabes? Eu sí que houve un momento que se me ofreceu bastante, empezando nos inicios desta carreira, se lle queres chamar así de tal, que se me ofreceu un traballo en Madrid, a remuneración non era moi boa tal, pero si era nunha produtora que traballaba arreo. Sí, claro. Pero bueno, implicaba irme de aquí e tal, eu quixen queimar primeiro o cartucho de poder facelo aquí. E vale, sí, ahora voume ir ahora en decembro, de xaneiro a abril a Madrid a traballar. Vale? Sí. Para un proxecto en concreto, que é unha oportunidade moi boa para min, e demais, cun cargo guai. E vou encantado, é algo puntual, pero sigo traballando dende aquí. Claro, claro. E para min eso, eu son unha persoa que gusta estar cerca da miña familia. Hai outra xente que prefire facelo totalmente diferente, de outro xeito, totalmente respetable, cada un ten o seu, non hai unha maneira ni mellor nin peor. A min gustame estar en contacto ca miña familia, cos meus amigos. Baste rir porque volvemos ao tema de Betanzos, pero a min encántame estar en Betanzos. A miña cidade apórtame algo intanxible, ¿no? Que falamos de intanxible. Apórtame algo intanxible. Poder ter todo eso, inda que despois bote 14 horas traballando e non pise a calle aquí de tal, pero saber que eu, cando remato, cando acabo un proxecto, estou nese entorno e demais, apórtame unha tranquilidade. E traballar dende aquí permíteme eso. Entón, eu quixen primeiro queimar todos os cartuchos de, bueno, vou intentar. Claro. Non hai xeito, fracaso, pois non pasa nada. É que aí é onde, ves, aí é onde me vía eu, de non quero xa de primeira opción ir para Madrid, porque eu sei que se vou para Madrid, probablemente pois empezo a traballar mellor ou peor tal, e ao final empezas pois xa a entrar nesa roda de ir traballando, cando te das conta xa estás ali instalada. Entón era como rollo de quero queimar todos os cartuchos aquí, e eu dicíalle, se marchamos todos, quen queda aquí? En plan, tiri violines, sabes, de fondo. O Titanic afundíndose. E con esa utopía, pensamento utópico de é posible facer cousas dende aquí. Ou igual, claro, eu é que o que defendo, sabes? A ver, hoxe creo que ninguén ten dúbida, porque está máis que demostrado o que se pode facer por aquí. E iso é algo que tamén as propias produtoras pelexaron por loitas moi chungas. Un exemplo moi grande é Vaca Films, claro, efectivamente, que ao principio tiñano que aclarar todo o tempo. Ter ese empecinamento de que pódese facer esas cousas aquí, sabes? E podes gravar en Madrid igualmente, dar cantidad de traballo a tanta xente e demais. É que é unha sorte, pero grazas a quen tamén o pelexou. Tamén che digo, un pouco gracias que se empezaron a deslocalizar as rodaxes, mesmamente unha produtora tamén afincada aquí en Galicia, como é, e agora non me sale, Portocabo. Portocabo, por exemplo, un dos proxectos Hierro. Sí. É dicir, en que momento ti dis vou facer isto en Hierro, voume ir a Canarias. Obviamente aí eso daba para outro podcast, sabes, falar de todo isto. Pero a que me refiro eu? Que empezamos a entrar na dinámica de buscar localizacións. Mira que non hai sitios onde ir gravar, sabes? No caso de Hierro, no caso de ahora, empezas a ver as áreas que se fixeron, pois eu que sei, nos últimos 5 anos, e ves unha aí, ou mesmamente esta que se fixo para a televisión española, que é La Caza. Unha é Tramuntana ou algo así, non sei que, Monte Perdido, La Caza de Guadiana. É un exemplo de como ti podes empezar a que non todo es Madrid, en plena ciudad. Claro, eso era fundamental que se se entendera. Imos cunha ventaxa que aquí é máis barato que en Madrid. Claro. Porque en Madrid está moi especializado
E a nivel producción pásame, eu cando gravo en Madrid ou tal, flipo, porque telo todo, levantas o teléfono e o tes, Claro. pero págalo. Sí, é que aí onde está. Sí, E aquí, sí. pois igual non o tes ou custache máis conseguilo, pero é máis barato É máis tamén. barato. É máis Claro, barato que sen ser todo é- precario, me refiro. Claro, quero refírome, decir, pero, todo é unha balanza claro. que... Eu penso que por eso tamén aquí en Galicia hai tan bons profesionais, porque estamos moi acostumbrados Sí. a buscarnos la vida. Sí, é que ese era É o ter rollo. esa visión de decir, vale, isto podémolo conseguir deste xeito ou desta maneira. É que en Galicia sempre, o sea, ti ves Claro, sí, vouno como buscar. foi un rollo de facer, eu sempre o digo, sempre que falo de videoclips e así, incluso ahora ti sabes que eu rodeome de todo, non é só, tamén me gusta rodearme de xente que está empezando, tío, porque non hai que perder nunca ese punto de No, vista. vamos, Entón eu nunca. digolles, tíos, pa min o truco é hai que facer da necesidade de virtude, tío. Sabes, que non te, que cantos euros tes para facer o videoclip? Pois mira, en total teño 200 euros. Vale, pois vamos pensar unha idea. Pensa unha idea que se con poda eso- facer con 200 euros, tío. Sabes, vamos pensar neso. Non falo de mal pagar a nadie. No, Falo no, de decir, tes pero é 200 adaptarse euros. ao Non que podes tes, pagarlle a un claro. profesional non sei que. Que se pode facer con 200 euros? Estruja aí o cerebro. Bueno, é sabes? que Aí onde está. é producir, a xestión dos recursos. Claro. É esa. É Vale, esa. teño este tempo, estes cartos. Imos ver que monto. É que eu lembro, por exemplo, cando estábamos empezando que estaba súper de moda Matalobos, tío. Sí, E lembro gustoume desto moito. de facer ali unha visita... De feito, que ti máis eu falábamos moitísimo de de Matalobos. Matalobos, Claro, é bueno, verdad, de chega... verdad. Que pena que daquela non había podcast. É verdad, bueno, quedaría bueno, moito. a ver, había, pero non Sí, estaban pero de moda. non se lle chamaba podcast. Pero sí que, o sea, que mola desas cousas. Que eu lembro de ir ali a visita da facultad ali a, ai, non me sale, a voz audiovisual e dicirnos un dos cámaras. Ou non sei quen era, dicía, pois, por exemplo, Matalobos, pois había que simular unha pelexa non sei que. Aquí non hai cartos para poñerte digno. Entón, nós que facíamos? Ali nunha sala pequena, as cámaras aquí sentadas tal, porque non había tampouco sitio, cámara en man, mucho movimiento. Claro, pero é adaptarse, é adaptar os medios que tes, sabes, os cartos, os medios que tes, a transmitir. E ás veces transmites máis, incluso. No, é que ter esa o que dis, ter esa necesidade obligache a ser avispao, a Ese decir, é o vale, rollo. como fago? Sí, sí. Sabes, como resolvo eso? E sobre todo, se eso tes ben entrenado, cando hai un problema en produción, por exemplo, algún problema na rodaxe desto de circunstancias que se escapan a ti, aí cando salta o teu e dis, resolvémolo, isto. Efectivamente, que eu creo que é eso, e eu creo que de eso hai que presumir, bueno, polo menos para mí Por eso é digo algo... que vai moito co carácter dos galegos tamén. Sí, Sabes, vale, ao final... a ver, aquí non vai vir ninguén de fora a salvarnos. quitarme as castañas do lume. Sí. Que fago eu? Tiro pa diante. Sí. Vai, sobre todo o que me mola tamén de transmitir esta mensaxe é que hai certas personas recientemente que igual pues, empezou a irlles ben e tal, porque foron para Madrid e tal, e a día de hoxe teñen o seu lugar, traballan desto, vailles moi ben, e ás veces, sei que a intención non é esa, pero transmiten de forma reiterada a mensaxe de, porque eu xa o tiña clarísimo, xa viñen para Madrid a estudiar a carreira, xa sabes, como de unha mentalidade, dende un inicio tiña claro que Madrid era a salvación a todo. No, ti fixeches o teu proxecto así, claro. e atopaches o teu camiño como podías estar comiéndote los mocos todavía. Moi bien. Pero, tío, sei que quero dicir, sei que a intención non é pintarche como iso, pero sí que ás veces escoitando, sabes, algún contido ou así de decir, non repitas tanto isto, porque ese foi o teu caso, pero aquí cada un, sabes? Claro, é que hai moitas verdades por aí adiante, sabes? A túa, a miña, de un terceiro. É, por exemplo, o caso, por poñer un exemplo, o caso de Pablo Meixe, para min, e é algo que cando, por eso quería no podcast, para min é un caso digno de replantexarnos nós que cousas facemos mal aquí, sabes? De como unha persona como a él non se lle dá unha santa oportunidade, porque ás veces hai certos facer un pouco cousas de que son reflexión, un pouco gueto, sabes? Que non se abren as portas. É que ás veces parece que se non ven de volta de algo que está totalmente aceptado,
non abrimos os ollos. Iso pasa, por exemplo, na música. Por exemplo, co fenómeno de Tanxugueiras. Tanxugueiras, para min, xa eran un fenómeno antes do Benidorm Fest. Claro. Pero para conseguir o que é a aceptación das masas, Sí, hasta que parece non que- pasaron polo Benidorm Fest, é rollo de por que tes que demostrar, o sea, que facer un esforzo ultra xigante en demostrar cousas que xa as estabas facendo, sabes? Pero por Sí, eu penso desgracia que eso funciona así témolo o que rollo. ir cambiando. Moitas veces pasa cunha película. Non sei, ahora non sei que O exemplo. Corno, por exemplo, o Corno. ten que gañar a cuncha de Ten que, ouro. claro, ten que gañar a cuncha de ouro para que ti vexas tremenda historia que te están contando. Claro. Sabes? E con eso pasa con moitísimos proxectos e con moitísimas longametraxes ou co que sexa. A xente non lle presta a atención que merecen Sí. ata que alguén de fora, probablemente moito máis alleo á realidade que está contando, porque moitas veces están contando Efectivamente. realidades próximas a ti, parece que se non está aprobado polo instituto Sí, de... check. Check. Que non tal. Entón, eso eu temo lo que... Penso que eso tamén se pode curar. Sí E que que é cada vez certo, pasa menos. Ti me dirás, pero eu penso que nese sentido todo o tema redes sociais e demais xoga unha doble partida, porque a veces Sí. parece que se non é viral Claro, non é? non é, pero ás veces tamén permite chegar moito máis a xente que antes solo tiña certas ventanas para chegar a ti. Entón, Claro. xoga aí un... Eu sí que o sinto moito Unha navalla aí de doble filo. porque sí que noto que eso é o que dis ti, de repente algo faise viral e noto incluso noto en xente cercana de como ás veces renegan de cousas, pero cando ten unha aceptación por parte de moito público. A veces estás contando un Claro. colega teu sobre algo e dixe, que guai, e despois venche, que guai eso que me dixeras, que vin en non sei donde, que é super guai, Claro. que tal, e diste, joderse, xa cho dixen. Non é Claro. que che estivera impoñendo o meu criterio, pero estaba che dicindo, eu penso que che molaría isto, tal, prestalle atención, está super guai, pero parece como que se non ven así empaquetado. Sí, e as redes ás veces dan unha falsa sensación, porque a xente non... Tes que entrar en redes sendo moi consciente de que hai un algoritmo e unha serie de cousas que Sí, que está condicionan decidindo a por ti, realidade. claro. Entón dache a sensación, isto que lle está molando a todo o mundo. No, porque se eu... É dicir, no, para nada é Claro. así. O sea, non é todo o mundo... Eu noto como hai un mundo máis alá das redes e iso a min personalmente empezou a reconciliar un pouco co mundo, sabes? Claro. A ver, eu son moi partidario das redes, pero entendo que hai que chegar a elas acomodado de cabeza. Sí, si non é unha Pero locura. pasaba nun principio cando empezaba a despuntar Twitter, ahora X. Sí, X. Cando... Ainda non me acostumo a... Eu tampouco. Pero ti en Twitter molaba un montón, porque chegabas a moitísima xente, moita xente chegaba a ti, pero como solo seguiras a xente que estaba de acordo contigo, perdía la perspectiva, porque porque mira, todo el ves mundo como está... yo tenía razón. Sí, ademais é un Entón alimentador era de un pouco ego peligroso. bastante. Sí. Que pasa? Que se ti chegas sabendo que, bueno, que igual non tes por que seguir solo a xente que é afín, Claro. porque deixas de ver outras realidades e tal, pois pasa igual que as redes sociais. A mí encántame a posibilidade que teñen de que ti chegues a X xente que de outro xeito igual costaría máis que chegara, Sí. pero á vez o que ti dis, non perdamos a perspectiva do que está detrás, Claro. de que hai uns algoritmos que o que intentan é masificar porque o que dá cartos, Sí. sabes? Entón, eu defendoas moito, pero entendo que hai que chegar sendo unha persoa reflexiva, tendo certa precaución e demais. Pero bueno. No, é que eso dá, realmente eso dá, é que eu creo que ás veces das conversas digo, molaba facer unha subconversa, Sí, sabes? ¿no? Solo específico aí de... De feito, falando con non sei quen, salía aí a idea de, ostra, había que facer, eu quería facer un especial becarios. Tío, Bueno, con, que- con tres colegas miñas que teñen aí unhas... Outro especial autónomos, tío. No, que bueno, claro, calquera desas É que cousas... isto, mira, si realmente dá non para nos unha sobrara o conversa. tempo e os cartos e fora fácil, que o peor é xuntarse varias personas, sabes? De dicir, Andrés, vamos facer un especial redes, vou chamar a Cañotas, a ti e non sei quen. E sentarnos E aquí todos sentarnos de, aí. bueno, que opinades? Sería moi guai, sabes? Encantaría, Que aquí, pasa? mesa redonda. Ojalá. Claro. A ver, que nos contrate a tele para facer unhas tertulias así pola tarde, modo Ana Rosa Quintana, Bueno, tío. sería o novo tardeando. E ti Vamos. rollo de, mira, a ver, este mes non teño rodaxe. Claro, Vou hai estar que por cadrar aquí. aí, vou estar a por ver, aquí. Estou un pouco libre, Tedes algo de lío, chamádeme. claro. Sí,
Sí. A ver, Radio Galega. algo que me maravilla dos podcasts é precisamente poder chegar a ese tipo de cousas. Claro. Que é de xuntarse e ter unha conversa. E ter unha conversa gústame moito como o estás facendo ti con Canto Conto, porque non sei que, cando lle comentei que iba a facer isto contigo, dicíame, pero quen é aquel leva tan sei que digo, é que son as conversas que podemos ter ti máis eu, Claro. partindo da base de que sabemos que hai máis xente a que lle vai interesar porque falamos do humano e do divino e do que fala todo o É mundo. que ese é o motivo polo que naceu este podcast, tío, dicir, isto molaba compartilo ca xente porque a min axudaríame escoitalo dende fora. É que é así, é así. Sabes? A min pasoume que escoitando outros episodios e máis que cando te das conta, lévalo o podcast escoitado todo o tempo, xa o escoitache, e xa pasou ese tempo, pero Sí. porque estás facendo unha conversa. Eu, cando era moi rapaz, tiña un blog, comentaba xo antes fora de micro, Sí. tiña un blog, tiña outros rapaces da mesma idade por aí falando das nosas particularidades en España, e fixemos unha comunidade e fixéramos un podcast, cando ainda non se chamaban podcast, eran audio posts nos blogs, e funcionábanos, de feito, tiñan bastante audiencia, porque eran conversas totalmente normais, pero que ti, igual, hai aí un grupo de amigos ao que ti non chegas e non estás prestando atención e que están falando de temas que che interesan moitísimo e que ti non sabes que tes esa conexión con eles, e un podcast permiteche entrar nesa tertulia, digamos. Claro. ¿no? É que a min pareceme un formato maravilloso. Sí, eu tamén me decantei polo podcast porque, por un lado, molaba, sabes, a mítica de tamén colgalo en YouTube, pero que para iso eu teria que moverme con cámaras, Sí, o sea, armalo é un rollo, e hai xente que o fai sin ter nadie ao volante, como a quen di deso, e lle sale ben, pero eu despois non teño tempo suficiente para despois, non é para min o mesmo editar o audio, que ainda así me leva o seu tempiño. Sí, pero sería duplicar os tempos. Claro, duplicar os tempos e despois que isto sí que o podo adaptar á miña axenda. Claro. Sabes, de estas cousas, pois como hoxe, teño que vir por esta zona, aproveito o desplazamento, quedo contigo. Sabes, isto é o que me mola a min disto en concreto. A min, eu penso, non sei se cho dixe nada máis empezache co podcast, que parecía unha idea fabulosa. A ver, a mí sempre me gustou, é unha espina que teño aí, sempre me gustou moito a radio. Isto parte moitísimo deso. A min sempre, vamos, se non me dedicara a produción en cine e televisión, encantaríame dedicarme a radio, pero vamos, de cabeza. De feito, son un ouvinte diario de radio, dende pequeno, dende que teño recordo. Eu tamén, porque sí que podo complementalo con certos procesos de traballo, sabes? O sea, podo estar editando fotos e escoitando podcast e escoitando a radio, que tamén escoito moito a radio. Ou limpando a casa, ou indo cara non sei que. Entón eu por iso empecéme a aficionar e eu había certos podcasts que me molaban moito e dicía, como molaba isto en galego. Despois desto que diste de ter certas conversas con persoas que eu digo, esta conversa igual compartindo a co mundo, que igual é rollo de que os creéis vosotros, por non sei, eu pero que haxa dúas persoas que comparten tal, claro, eu tamén o que me levou foi que houve unha etapa na que eu estive moi mal, sabes, disto, todos temos altos e baixos, eu estaba pasando bastante mal. E sí que me axudaba, mal de muchos consuelo de tontos, axudaba pero a ver, é que saber cando que un alguén conecta, estaba pasando o mismo, tío. Cando alguén conecta con outra persoa, sempre positivo. Sí. O cine é eso, non me acordo tampouco quen o dicía, que era encontrarse. Efectivamente. E poñer en común. Funciona en todas as artes. Cando ti cantas unha canción, o que ti dis chega a outra persoa, ou o que a outra persoa interpreta, pero desa mesma canción, e hai unha conexión de tal, é un encontro. Eu creo que eso é esa tal droga que nos fai seguir aquí a pesar de que a nivel lóxico non é o camiño fácil, sabes? É que se o pensas realmente compensa máis a nivel lóxico, digo, ter unha vida máis ordenada, traballar noutras cousas que che den unha estabilidade, pero ao final, por qué? Porque non nos enche 100%. Obviamente, sobrevivir todo o mundo faríamos o que fora por sobrevivir e traballar no que sexa, danos igual, pero temos esas inquedanzas, esa parte que necesitamos darlle saída, imos polo camiño. este tipo de cousas, vamos, é que son unha fantasía.
Pois mira, mal me pese, vámoslo ter que deixar aquí, ainda que isto daba pa 4 horas Porque non máis. temos nada de carrete, nin ti máis Buah, eu. pero si eu, mira, en Spotify polo menos creo que se poden deixar comentarios. A min gustoume moito a conversa. Bueno, pero a que a min sempre me gustaba. Eu non sei por que estivamos tanto... Bueno, claro, que moitas veces era que É ti que estabas imposible aquí cuadrar, ou sí, ali, é jorobado. Pero bueno, ímolo para que falar quede con ante este xente. home é un prazer, tío, sempre. Imos facer unha cousa para que ahora que temos testemunhas Que por pidan aí, outra, que digan, mira, outra. se queredes non o gravedes, pero por favor, queda de máis a miúdo a tomar algo, sabes? E xa non lo contades. Si non, vou ter que ir a Madrid aí ao medio dunha rodaxe a boicotear a rodaxe, ti, pero que fas aquí eu? Era a forma de verte, e ti, non me veñas aquí, No, tocar sin as mi narices. podcast. Quero un autógrafo de Blanca Suárez, e ti, deixanos traballar, sabes? Unha Quen é? cousa Non a así. coñezo. Na verdad que non sei quen é. Non sei cadraches quen con ela. Con Blanca Suárez non. No, ti cadraches con moita xente. Cadrei con moita xente, pero con ela a verdad que non. Pois Inma Cuesta mismo, Con por Inma, exemplo. sí. Quero un autógrafo de Inma Cuesta. Que te calles, niña, que estamos déjanos Non trabajar. sei quen é, non a coñezo. Está nada. loca policía. Arroba policía. Arroba policía. Jo, pois foi un prazer enorme. Nada, para min o prazer é terte aquí conversando na miña casa, ademais. En que é a túa Betanzos casa tamén. City. En Betanzos, que claro, mellor Tu sitio. casa es la mía. Sí, sí. E, jo, va, que, bueno, malo será, faremos un especial, como era, o especial... igual. Xa non me acordo. Pero, bueno, que non quedará aquí. Algo faremos. Moitas gracias pola túa xenerosidade e o teu tempo, Andrés, é un prazer por todo o que compartiches Gracias a comigo ti, nesta MJ. conversa. E nada, xente, que saibades sempre que poñades Netflix ou vaiades ao cine ou así, que hai xentiña detrás e ás veces está Andrés ali nos créditos. Iso, importante quedarse ata o final. Sí, super importante. Así que nada, unha aperta moi grande e vémonos no próximo episodio. Chao, chao. Canto Conto, un podcast de MJ Pérez.